Pois boas tardes, iniciamos esta convocatoria de sesión plenaria ordinaria. Antes de nada, a proposta de Patricia Blanco, portavoz do Grupo Socialista, con prazo dos restos dos grupos políticos, queremos facer unha declaración institucional. Declaración institucional do Concello de Carral en contra da guerra no Oriente Medio pola defensa dos dereitos humanos. O Concello de Carral, a proposta do Grupo Municipal do PSOE, COPRACE, do Grupo Alternativa dos Veciños, PP e concelleiros non adscritos, quere expresar a súa máis firme condena ante a escalada de violencia que se está a producir no Oriente Medio, así como a súa profunda preocupación polas consecuencias humanitarias derivadas do conflicto. Nun contexto internacional especialmente complexo no que a poboación civil está a sufrir de maneira directa os efectos da guerra, este Concello considera imprescindible reafirmar o seu compromiso coa paz, o respeto ao dereito internacional e a defensa dos dereitos humanos. En coherencia coa posición expresada polo Goberno de España, que aposta por unha solución diplomática e polo cumprimento das resolucións das Nacións Unidas, o Concello de Carral manifesta a súa condena rotunda de toda forma de violencia, terrorismo e ataques contra a poboación civil independentemente da súa orixe. A necesidade urxente dun alto fogo inmediato e sostido que permita asistencia humanitaria á poboación afectada. O apoio a unha solución política dialogada que recoñeza o dereito de ambos povos a vivir en paz e seguridade no marco do dereito internacional. A solidaridade do pobo de Carral con todas as vítimas do conflicto, especialmente coas persoas máis vulnerables. A súa condena a sistemáticas e graves violacións de dereitos humanos que se están a producir baixo o réxime da República Islámica de Irán, incluindo a discriminación e represión das mulleres e activistas polos seus dereitos, así como a utilización de detencións arbitrarias, a pena de morte e outras formas de violencia contra persoas que loitan pola igualdade e as liberdades fundamentais, como recollen informes da Organización das Nacións Unidas e de organizacións de defensa dos dereitos humanos. No ámbito internacional, o Concello de Carral considera necesario facer un chamamento á responsabilidade de todos os líderes políticos implicados directa ou indirectamente no conflicto. Neste sentido, expresa a súa preocupación polas políticas de carácter unilateral e de corte claramente intervencionista ou imperialista impulsadas por Donald Trump e Benjamin Netanyahu, que están contribuindo a incrementar a tensión e dificultar as vías de entendemento. Do mesmo xeito, o Concello considera necesario afastarse de posicionamentos que poidan contribuir á polarización ou á simplificación dun conflicto de enorme complexidade, apelando á responsabilidade de todas as forzas políticas, incluídas as representacións autonómicas, para promover mensaxes de diálogo, moderación e solucións pacíficas. Por todo o anterior, o Concello de Carral reafirma o seu compromiso coa paz, a convivencia e a defensa dos dereitos humanos, facendo un chamamento á comunidade internacional para redobrar os esforzos diplomáticos que permitan poñer fin á violencia e avanzar cara a unha solución xusta e duradeira. Pois, primeiro punto, aprobación data da sesión plenaria de 29 de 1 do 26. Alguna intervención? Apróbase por unanimidade. Punto 2 é ditame modificación da reducción de postos de traballo do Concello de Carral, expediente en TEDEC 2016. Bueno, eso vai relacionado ca relación de postos de traballo dos traballadores do Concello, valga a redundancia, na cal pois unha serie de modificacións e nas cales ao mesmo tempo pois hai un incremento no salario de casi todo o personal para intentar equiparar pois eso, que fan uns traballadores igual que os outros máis ou menos en unha propia responsabilidade. Durante antes de facer esta relación de posto de traballo tivemos dúas reunións de traballo cos distintos representantes dos traballadores e despois, por suposto, a mesa de negociación na cal foi aprobada por unanimidade. Por suposto que, ainda que creemos que nos estamos achegando o que realmente debe ser, non cabe duda de que pode mellorarse de cara a vindeiros exercicios económicos. Intentaremos que así sexa. Alguna intervención?
Boa tarde. Nada, vou comentar, despois de mirar a documentación, estou de acordo, o meu voto vai ser a favor e creo que é xusto o reparto que se fai. Nada máis. Representantes dos traballadores no Concello, esta subida salarial, segundo me comenta, se plantexou como unha política de fitos consumados, non é esta subida o mínimo exigible legalmente. En todo caso, sí que le pedimos desde o Partido Socialista que intente que haxa máis diálogo con eles e que se pode chegar a un acordo. Sí, sabemos que unha das propostas era moi ambiciosa pero precisamente a presentar unha ambiciosa con idea de reducir as súas demandas ao final, non? Pero, bueno, aínda que, segundo me transmiten, non houve vontade de acordo, o Partido Socialista non vai votar en contra dunha subida salarial, sexa como sexa. Sí. Primeiro, queremos transmitir que a alternativa dos veciños parecenos sangrante e vergonzoso que tal e como se nos transmitiu, non é que inventáramos nós, que se negocie unha subida salarial que supón cambios na RPT e nos presupostos cos dous membros non adscritos e que non se teña en conta para nada a opinión do resto da corporación. Na comisión informativa, a Alternativa dos Veciños votou a favor desta subida salarial. Por suposto que a Alternativa dos Veciños apoia a subida salarial do personal laboral funcionario. Pero tras reunións mantidas cos representantes dos traballadores e unha vez estudiada minuciosamente a documentación, atopamos cunha realidade que non se axusta ao que vostede di, señor Mouriño. Se non me equivoco, no mes de outubro falou vostede cos representantes dos traballadores para que foran preparando as propostas. Non houve unha reunión clave hasta o mes de principios de marzo e houve unha mesa de negociación que de negociación só ten o nombre, porque nesa mesa de negociación vostede foi quen leu as cantidades a subirlle o personal laboral, os funcionarios non dixeron canto se lle subía, nin se eran 20, nin 30, nin 40, e vostede díxolles que eso era o que había, e se o querían que o colleran, e senón eses 100.000 euros que lle daba para asfaltar 3 camiños. Atopámonos con que se o correcto é variar primeiro, o correcto sería variar primeiro un RPT e ver que funcións fai cada un dos traballadores, porque se supón que se incrementa un soldo asociado a un RPT que dá unha serie de puntuación e esa puntuación é a que nos leva a ter un salario que aumente. Vostede aquí o que fixo foi ao revés. Primeiro vostede decidiu que lle subía a xente e despois intentou adaptar a RPT a esas subidas. Dende a Alternativa dos Veciños queremos tamén facer fincapé en que o señor Gestal en múltiples ocasións, tras reunións coa xente que leva isto no Concello, intentou modificar RPTs. Sempre houbo problemas dicindo que non era fácil, que non se podía, que era imposible, que había que justificalas, e non se deixou. Debeu de cambiar a lei desde o 10 de setembro hasta agora, porque agora vexo que sí que se poden cambiar, primeiro atribuir salarios e despois atribuir as funcións na RPT. Vostede di que se lle subiu, dixo vostede, a case todo o mundo. É verdad, a case. Hai xente que non lle sube ningún euro. Ningún euro. Hai xente que lle sube 20 euros, 24, 7 euros. Vergonzoso. E o máis sangrante é que hai xente que está de baixa, con baixas de larga duración, e non lles van a subir a RPT. Van a aprobar unha RPT
que cando esas persoas se incorporen, que pode ser dentro dun mes, dentro de 2, non van a ter subida salarial. Dentro das subidas que vostedes propoñen, hai 2 persoas que teñen reducción de jornada por guarda legal. Unha reducción de jornada por guarda legal implica que esas persoas teñen o seu dereito a incorporarse ao seu posto de traballo, lóxicamente é un dereito fundamental, e que poden volver cando queiran, co preaviso que se haya establecido, a súa jornada completa. Na RPT establecen os salarios con reducción de jornada. Vostedes saben o que está facendo? Vostedes saben que non subir os sueldos ou minorar o salario sin ser o da jornada completa é un acto discriminatorio? Que así o recolle o artículo 2 e o artículo 9 da Lei 15/2002. E que hai 2 sentencias deste ano, no mes de febreiro, que así o atribúen. Eu non sei se vostedes é consciente deso, se foi un error, se non se deron cuenta. E un bo alcalde é o que se senta a falar con todos os traballadores. E un bo alcalde é o que cando toma unha decisión negocia e non impón. E vostede o que fixo foi impoñer. E os traballadores non lles quedou máis remedio que achantar. E consideramos tamén que hai moita xente que está facendo unhas funcións superiores ás que lle corresponden, que as teñen bastante merecidas a subida da RPT e non lle la suben a ningún. Entón, dentro do grupo de alternativa dos veciños, non imos a votar en contra, pero tampouco imos a votar a favor de algo que non se está facendo correctamente. E xa lle digo, revisen ben o do tema da RPT, porque ao mellor a xente que está nesas condicións, lóxicamente vai actuar legalmente. Nada máis. Moitas gracias, señora Rabuñal, gracias, señora Blanco, gracias, señor Bello. Hai unha cosa que se chama sindicatos. Hasta creo que teñen subvencións a nivel nacional e non nacional, teñen horas libres e cosas desas, representan aos traballadores. Se representan os traballadores, nós con quen temos que reunirnos é cos sindicatos, cos representantes dos traballadores. Por lo tanto, isto de marujeos e andar eu a ti, aquí, ali e outro lado, non? O que nos reunimos foi cos sindicatos e pediñe unha proposta que eu consideraban. Por qué? Porque debido a que a economía do Concello non vai tan mal, e debido que o capítulo 1, no cal unha serie de partidas nas cales creo que se estaban malgastando polo equipo de goberno anterior, estamos falando deses concelleiros con dedicación exclusiva, personal eventual, asesores, pois o que facía é que eran cento e moitos miles de euros que creo que iban para non facer nada no Concello, non? E esa foi a decisión que se fixo, é dicir, xa que, independentemente do 4 ou 5%, 90% das persoas que están aquí, que non son jubiladas, incluso os jubilados tamén teñen unha subida, este ano, pois creo que se sube un 4 ou un 5% ao que é o salario normal, a través do propio Estado, non? E despois están as mellores que poden facer as distintas administracións e incluso outras empresas, non? En este caso, pois, é por decisión do equipo de goberno, en colaboración, por suposto, é dicir, cos membros non adscritos, pois, por suposto que decidimos, pois, senón, hai que pensar que temos minoría, pois temos que falar. Decidimos que ese diñeiro que iba destinado a vostede no seu tempo, o asesor e outros concelleiros, pois que fora destinado ao personal do Concello, non? De aí ven que pois eses 100 e algo de 1000 euros pois os destinábamos para eso. E iso que se fai? Bueno, pois hai unha relación de postos de traballo na cal non sei se cambiou a lei ou deixou de cambiar. O que si está claro é unha cousa, que aí ven usted outra vez a ter que dicirme, reprochalle non sei a quen que antes a lei era de outra maneira, non sei se cambiou ou deixou de cambiar. O que si está claro
que un alcalde serio o que ten que coller é buscar as mellores solucións. E as mellores solucións son que se interpreten a relación de posto de traballo e a lei. Para nada se nombrou nin a persoas antes nin despois. Sí que hai unha serie de personal que está facendo as mesmas funcións, e uns por unhas razóns e outros por outras. Cando entraron no Concello, pois entraron ao mellor con unha subvención, outros como funcionarios, outros como contratados laborales dunha maneira ou doutra, e foi quedando así. O que temos que aquí parar. Non creo que nadie dos que estamos aquí vamos a cuestionar de que unha persona que está facendo as mesmas funcións e que entrou con unha subvención fai 6, 7 anos e que ahora mesmo está facendo as funcións da funcionario ou funcionario que levaba 10, 15 anos e ten as mesmas responsabilidades e ten que firmar absolutamente igual, pois terá que cobrar o máis parecido, non? Por eso que, cando usted di que é porque non se lle subiu a nadie, se lle subiron 7 euros ou 4 ou 2, é o que coincide en relación de postos de traballo, porque a relación de postos de traballo cando se fai non é facer a la Manolita subimoslle 4 e a Toñito 2. Non é así. Dicir, hai unha ficha, cada un do personal, cada unha das persoas que teñen esa responsabilidade, ese posto de traballo, ten unhas atribucións económicas, pero ao mesmo tempo tamén unha serie de responsabilidades, non? E a responsabilidade conleva consigo apareixado pois un aporte económico. É o que hai. O que non é normal, ou que non era normal, non sei se vostedes pois estuveron facendo ou deixando de facer, o que si está claro é que desde fai uns meses pois decidimos que había que intentar equiparar. E dixen ao principio, cando fixen a exposición, que non estábamos indo ao 100% satisfeitos porque ainda sigue habendo algunha injusticia, non? Pero sí, podo garantizarlle que as persoas que non se lles subiu é porque, en comparación co resto das outras persoas que están facendo as mesmas funcións, teñen as mesmas responsabilidades, pois hai ao mellor, é duro decirlo, non? Pero ao mellor 500 euros de diferencia ao mes cando tes as mesmas responsabilidades ten que firmar a mesma cousa igual. E daquela, eso estamos intentando equipararlo. Ainda así, non quedou ben. Pero bueno, que sepa usted que no exercicio do ano 2027, porque vamos a facer o orzamento, se Dios quere, po ano que ven, pois antes, seguro que intentaremos equiparar para que todo o mundo se sinta, todos nos gusta cobrar máis, canto máis mellor, pero que non se sinta desamparado, digamos, cada un que sea responsable do que hai. E hai unha relación de posto de traballo cal teño que agradecerlle aos servicios jurídicos, aos servicios de personal, a intervención, a secretaría, que emiten eses informes e tuveron que baraxar todo ese tipo de puntuación como para chegar despois a que esa persona chegue a cobrar o que ten que cobrar. Non hai nese aspecto que di usted que o señor Mouriño decidiu, deixou de decidir. E falando e rematando, en canto á transparencia do tema, creo que hasta nos felicitaron os sindicatos porque a parte de, primeiro, falar con eles, pedirles que fixeran unha proposta, e claro, contra o vicio de pedir está a virtude de non dar, por suposto, pero ainda así, podo dicirlle que un dos sindicatos casi, solo 10.000 euros estaba distanciado da proposta que estamos aprobando agora o que realmente solicitaban un dos sindicatos. Podo dicirlle que tuvemos 2 reunións informales a parte de conversacións que pudemos haber tido por outro lado, e despois o que é na mesa de negociación na cal veñen representantes de sindicatos de outros sitios que representan o noso personal con as siglas dos sindicatos en sí, e votaron a favor, por lo tanto eu considero que é unha boa relación de postos de traballo e ainda así eu penso que po ano que ven seguro que se vai a mellorar. Podo responderlle? Alguna intervención? Ahora está encendido, sí. Os sindicatos están aí, cobran subvencións e máis se cobran cotas aos seus afiliados. Pero os sindicatos están para negociar con eles nunha mesa de negociación. O que se me trasladou é que vostede, e yo dixe na comisión con estas palabras e me dixo que eran unhas lentejas moi caras, efectivamente, vostede lles dixo, aquí tedes, esta é a proposta do Concello, e se non a queredes, subimos ao mínimo legal establecido.
Eso foi o que se me trasladou a min. Oíndo a señora Rabuñal, parece que se lle trasladou o mismo. Entón, eu quero preguntarlle se efectivamente nesa mesa de negociación tuveron algo que decir ou simplemente presentaron un papel, vostede non estaba de acordo e lle dou a volta. Bueno, primeiro, iba yo decir en rogos, pero xa lle vou decir agora, porque no pleno anterior tamén o fixo, pídolle educación, señor Mouriño, hacia as nosas persoas. A que me refiero? A que cando se dirixa a nós, usted pediume nunha ocasión que cando me dirixera a vostedes que non lle chamara tránsfugas aos que realmente o son. Eu dende ese día me comporteime con educación, entonces pido yo mismo que cando se dirija a nós, se dirija polo noso nombre. Este señor non é o que se chama, o que non fala é Javier Gestal, e a persona que vostede chama asesor ten un nombre, e non era asesor, é Rubén Camaño. Entón, pidolle educación, como vostede me dixo a min unha ocasión, se queren que respeten, respete. Con respecto ao que dixo polo tema da RPT, mire, nós ganábamos un sueldo, porque nós aquí viñamos a traballar. Pola mañán, pola tarde, os sábados, os domingos e, por supuesto, tiñamos un sueldo. Pero por qué? Porque nós traballábamos e nós atendíamos a xente. E aquí, cando viñan os veciños, estaban atendidos, non tiñan que marchar 2, 3 e 4 veces a semana porque nadie os atendía ou porque chamaban por teléfono e non se collía o teléfono nunca. Eso primeiro. Segundo, con respecto ao tema da negociación, xa yo expliquei antes, unha mesa de negociación é para negociar. E eu, se non me equivoco, algún representante sindical dos que veñen, non dos daqui dos traballadores, senón dos que veñen de Comisións Obreras ou de GT, chegou incluso a decirlle que, claro, que tamén se suben sempre os sueldos aos funcionarios cantidades elevadas, nunca se van a equiparar, lóxicamente, o que son os complementos específicos co do resto do personal laboral. E a súa resposta foi, esto es lo que hai, si lo quieren lo toman, si no, lo dejan, e con estes 100.000 euros podo faltar os camiños, xa yo dixen antes. Entón, non fai falta o que di vostede, déjeme, vaime negar que vostede se reuniu incluso con xente de forma individual e non con todo o personal. Non, usted atendeu e fixo o que lle dou a gana e subiulle as cantidades a quen lle dou a gana, pero non pasa nada, van a votar a favor vostedes, van a votar, pero teñen o personal moi contento, nada máis. Moitas gracias. Eu, a verdade é que respeto os nombres de cada unha das persoas que vostede mencionou, pero eu estaba aí falando do que cobra cada unha das persoas que usted dixo que tiñan nombre e cobran por un cargo que teñen, non? Entón eu aplicarei o cargo, non aplicarei o nombre da persona, penso eu. Perdone. Non, por eso que eu pidolle educación e respeto, eu intento respetalo, por eso que non nombro a nadie, senón que falo de asesores, vale? E falo de concelleiros con dedicacións, non teño por que nombrar, dicir que un e outro deixa de ser, todos sabemos cales eran, cales non eran, eso non sabemos, é o mismo. Relacionado con que falámoslle mal os dos sindicatos. Home, non sei. Usted pensa que os sindicatos son tan parvos como para votar a favor da relación de postos de traballo na mesa de negociación, votar a favor porque lle teñen medo ao alcalde? Será eso? Non sabía eu que tiña tanto poder. Usted non sabe que na relación de postos de traballo é preceptivo que haxa unha mesa de negociación? E esa mesa de negociación relevaba todas as fichas e todo que puderon ver os representantes dos traballadores. E nesa mesa de negociación o que solo falaron foi eso, é dicir, de que, coño, se sube moito os habilitados ou aos funcionarios, pois nunca vamos a poder chegar a equiparar, por suposto, vai ser sempre así. O director xeral de Inditex non vai a cobrar nunca, igual que un jefe de servicio, nin outro. E no Ayuntamento de Carral tampouco. Pero que sepa usted que a transparencia hai, ditadura non hai, porque na que lle dixeran unha cousa, outra dixeran decir, se lle dixen, ademais, verdad que podía ser que eu podía haber feito como fixo o señor alcalde anterior, que no ano 25, que adaptou a relación de postos de traballo
porque había unha lei na cal pois, os traballadores laborales, fijos, non sei que máis, tiña que adaptarse de unha forma ou de outra. Porque no ano 25, en enero, en febrero, porque non fixo un orzamento, porque non aprobou os presupuestos e iba incluído xa o que ustedes consideraran que debía ser. Non o fixeron. Estamos só no 26, co que non fixeron ustedes no ano 25. E vos teña culpa a que cambiou a lei ou que hai alguén que non entenda a lei de outra maneira. Por favor, señora Rabuñal, cando os representantes dos traballadores votaron a favor, eu veño máis que convencido de que teño que votar a favor agora no pleno. Se votaran en contra, se non estuveran de acordo, pois posiblemente deixaríamos a relación do posto de traballo sobre a mesa. Xa se faría. Xa se faría. Pero votaron a favor e, polo tanto, traemos a relación de postos de traballo a este orzamento e, además, xa que as partidas incluídas das subidas que se van a facer, que, como ben lle dicía, non afectan aos camiños, nin ás 3 pistas, nin nada polo estilo, porque ese diñeiro é dos asesores e dos cargos políticos que había no anterior goberno que chegan para repartir co resto do personal do Concello, que son 57. Xa. É moi cortiño porque eu lle fixe unha pregunta concreta que non me contestou. Perdón. Eu lle fixen concretamente a pregunta foi: é certo que vostede chegou e dixo aquí temos as obras do goberno anterior, que son 100.000 euros, ou aceptades este reparto que teño co resto dos traballadores, ou solamente subo que me establezan legalmente? É certo que eso foi así? Non falamos de obras para nada neso. Non estou falando de obras. Usted faloume non sei que de obras. Non, dixen, o resto que lle sobrou dos sueldos dos anteriores concelleiros e os asesores son 100.000 euros. Estos son os restos que deixaron os concelleiros que sei que gastaban moito. Son 100.000. Dixen 100.000. 110.000. 100.000. Estou indo mal todo. Vale. Teño encendido o micro, igual é que non está encendido. Vostede chegou e lles dixo, teño un 4% de subida ou 110.000 de subida. Esta subida de 110.000 é cas miñas condicións. Se non as aceptades, entonces o 4%. Se eu sou sindicato, que firmo? Evidentemente vou firmar a favor. Non me vai quedar a solución. Pero eso non é negociar. Eso é chegar e decirle, son lentellas, ou isto, e se non pasa sin comer. A pregunta é concreta, e quero que me responda. Pois, por suposto que llevo a contestar. Creo que estaba contestando en general. Perdone, que non me dirigira a usted cando estaba contestando. Vamos a ver. Sí, desde outubro, que lle digo aos sindicatos que fagan unha proposta, presentan unha proposta, os 3 sindicatos que hai, os dos funcionarios, a máis 2 de personal laboral, presentan a proposta. Esa proposta pasa aos servicios de personal, que son os que teñen que elaborar o tema, é a intervención. E búscase a maneira de satisfacer as peticións que están facendo. Tense unha primeira reunión cos sindicatos, cos representantes dos sindicatos aquí ao Concello, facéndolles ver o que hai. Este é o que hai, este é o diñeiro que máis ou menos pode facer, e estas son as fichas de cada unha das persoas, de cada un dos postos de traballo que hai no Concello. E estas fichas son así. Esta persona, a máis esta, están facendo absolutamente o mesmo traballo. Teñen absolutamente a mesma responsabilidade e teñen que facer absolutamente o mesmo. Polo tanto, este posto, a máis este posto, eu quero que se intente equiparar. É imposible. Por qué? Porque que non chegaría o diñeiro a nada. Bueno, pois busquen a maneira, dentro do que é o personal do Concello, busquen a maneira de intentar equiparar todas estas fichas que cada un do personal ten. Eso foi o que se intentou, e fíxose. E plasmouse primeiramente aos representantes dos sindicatos. Escoitaron, levaron notas, levaron os papeles, porque era unha reunión informal. Tuvemos unha segunda reunión informal. Todos de acordo. Eu non sei que ven este tema. Home, non o sei. Chega despois a terceira a reunión xa, o que é o tema de que xa están os sindicatos non a nivel de Carral xa, sino que a nivel de outros entes. E veñe un representante da CIGA, un representante de comisións, outro representante de outro sitio e outro do outro. Ben, facemos un plantexamento
Pois, bueno, pois está ben, só houve unha discrepancia, só exclusivamente unha discrepancia, dicindo, desta maneira, os funcionarios e outros funcionarios van a seguir cobrando máis que nadie. Pois eu entendo tamén que teñen que cobrar, porque antes de firmar calquera cousa, o alcalde dá VB, visto bueno. Quen certifica, en este caso, secretaria. Quen autoriza os pagos, neste caso, é a interventora. Quen fai calquera outra función, é dicir que lle pasa a interventora para pagar e tal, é o técnico de turno. E, polo tanto, esa xente ten certa responsabilidade. E ao ter certa responsabilidade, porque todos sabemos tamén que está moi judicializado todo, e atopámonos moitas veces a quen chaman a declarar. Pois o alcalde, a máis os secretarios, a máis os interventores. Bueno, pois a xente, por lógica, ten que ter máis responsabilidade e por lo que ten que cobrar máis. Non hai nada disso. Sigue dicen, é dicir, o que supoñía, si, esa suba, que non tiñamos por que facela. Se facemos como o anterior alcalde, non se fan presupuestos, e siguen así. Incluso no ano 24. Estamos falando dos últimos presupuestos. Siguen así. Joder, e encima, que temos un estímulo con eles, están ustedes ofendidas porque subimos 100 e pico de 1000 euros ao personal do ayuntamiento. Pois non sabemos. Que vou dicir que sí, que eso supón 3 kilómetros de carretera. Pois claro que sí. Que queren os políticos máis que facer obras? Claro que sí. E sigo eu dicindo. Pero eso non quere dicir que fora unha amenaza, deixar de ser. Que non están de acordo. Que queren ustedes retirar a relación de postos de traballo ahora mismo e dicir, non, que quede sobre a mesa e tal. Non pasa nada. Sería unha irresponsabilidade por parte do alcalde porque chegou a un acordo cos sindicatos. Ustedes fagan o que queiran. Votos a favor da relación de postos de traballo. Votos en contra. Abstencións. Terceiro, dictamen de orzamento do Concello de Carral 2026. Ben, fago unha breve presentación do que é o orzamento do Concello de Carral. Como ben saben vostedes, unha das obrigaciones, ou quizás a obrigación máis importante que ten que facer unha persona que ten responsabilidades políticas, ten responsabilidades nun ayuntamiento e noutras administracións, é ter os presupuestos, os orzamentos ao día, non? Neste caso, o Ayuntamiento de Carral non tiña os orzamentos neste ano 2025 e estaban traballando no ano 2024. Unha das argumentacións polas cales se decidiu presentar unha moción de censura foi porque había un desgoberno e non había posibilidades, como se falou fai un momento, de intentar actualizar as cousas. E así estamos que non tiñamos orzamento. Si é certo que estes orzamentos tiñan que estar en vigor o 1 de enero para cumplir a lei ao 100%, 1 de enero do ano 2026. Por circunstancias, ustedes entenderán, na máis que nos quedou o último trimestre para tomar decisións de cara ao que iba a ser este orzamento, ainda así se presenta neste primeiro trimestre do ano 2026. É un orzamento ambicioso, un orzamento que aumenta o 10% do que era o orzamento do ano 24, que supón casi 7 millóns de euros, nos cales, pois, tanto as inversións superan, falábamos de bueno, inversións reales son 1.473.000 frente a 1.030.000 que había no ano 24, e, bueno, eso supón un 10%. Aumentase casi todas as partidas, según as necesidades, según o criterio do equipo de goberno
que temos neste momento, estamos máis satisfeitos da labor que fixeron tanto servicios de intervención de Secretaría e servicios jurídicos para poñer adiante o que é un presupuesto, que é a cousa máis importante que debe ter un concello ou unha administración. É por iso que hoxe sometémolo a votación. Tuveron ustedes desde 8 días, desde o día que se lles presentou hasta hoxe, 7 días nos cales puderon habelo estudiado. Seguro que tendrá algunhas lagunas, seguro que nos gustaría que fora máis ambicioso, seguro que por parte dos distintos grupos priorizarían unha cousa en vez de a outra, pero si está claro é que estamos falando de un presupuesto. Como ben di a palabra presupuesto é un pouco, que non é así que é orzamento en galego, pero presupuesto é presupoñer, e iso sí que partimos destes números e teñen completa seguridade vostedes que cando acabo o exercicio non vamos a falar de 7 millóns de euros o que se vai a invertir en Carral, senón que cando fagamos a liquidación alá no ano 2007 verán ustedes que vai a estar moito máis incrementado. Pero ainda así, les podo dicir que nos sentimos satisfeitos do proxecto que ahora mesmo presentamos. Alguna intervención? Señor Bello. Sí, gracias. Nada, simplemente decir que me alegra que volva a haber un orzamento a un pleno, non? Agardemos que saia adiante porque é necesario para o Concello. Señora Blanco. Está encendido ahora. Vale. Bueno, o Grupo Socialista xa manifesta o voto en contra antes de empezar a exposición. Facémolo porque non consideramos que ese sea un orzamento útil para a veciñanza nin adaptado á realidade económica actual. Non hai ningún tipo de concreción, todo queda no aire, non hai unha liña clara de actuación, é moi ambiguo, hai unha falta de transparencia absoluta. Non contou vostede, alo menos, coa participación dos socialistas e a alternativa dos veciños, eso se quedou claro na comisión, non? Vostede sigue en minoría, ainda que supoñemos que si negociou que a concelleira non ha escrito e que o concelleiro non ha escrito. Pero repítolle que está en minoría. Non se puso en contacto, desde logo non comigo, polo que expresou a señora Rabuñal, con ela tampouco. Recorde tamén que eu sempre me mostrei disposta a falar e a chegar a acordos. De feito, vostede máis eu chegamos a algún acordo. Non sei cal é o motivo de que non nos chamara. Pero, se vamos ao detalle, vou a recordarlle, e falamos aí un momento precisamente deste tema, que estamos nun contexto internacional de guerra. Afecta este pequeno concello, por moito que non queramos velo. Ou que nos parezca que está moi lonxe, non? Os orzamentos son, como vostede di, algo que presupoñemos que pode pasar, pero de maneira conxuntural, non é algo estructural. Quero dicir, ten que dar resposta inmediata aos problemas inmediatos dos veciños. Se cando este presuposto se empezou a facer ou elaborar no mes de outubro, novembre, cando fora, as circunstancias non eran as que hai hoxe, pero desde fai un mes son as que son. Entonces, neste contexto, hai moitas familias que poden empeorar a súa situación económica. A crise está aí. Eso non yo digo para alarmar a nadie. Yo digo porque teño coñecementos suficientes como para saber que o que ven non vai ser bo. Entonces, non vemos unha aposta clara por emerxencia social, ni por educación, ni por vivenda. Non vemos que sea un incremento sustancial na partida de emerxencias, un fondo específico para unha emerxencia rápida, urxente, en 15 días. Non vemos un gran incremento nas bolsas escolares, por exemplo. En canto aos apoio das familias, pois se mantén máis ou menos a mesma. A línea sigue sendo a mesma, vale, subimos, pero estamos facendo fronte á situación que hai neste momento a nivel mundial, non solamente a nivel Irán ou a nivel Venezuela ou a nivel Palestina, non, é que isto nos afecta a todos. Vimos ahora mismo precisamente dunha reducción de impostos porque o goberno tuvo que actuar de maneira conxuntural. O Concello tamén ten que actuar desa maneira. Entón, se ten que cambiar algo que xa tiña pensado, terá que cambiarlo. En canto ás mocións presentadas polo Partido Socialista, o Partido Popular, xunto co resto da corporación, votou a favor de 3 mocións que presentou o Partido Socialista e que precisan de fondos. Esas mocións se aprobaron por unanimidade. Entendemos que estarían de acordo con elas.
A primeira é a de mobilización da vivenda baleira. Non vexo no orzamento fondos en ese sentido, non? Que perseguimos con eso? Revitalizar o rural e máis facilitar o acceso á vivenda das persoas. En Carrala, de día de hoxe, creo, se non estou equivocada, se venderon todos os pisos que estaban nas promocións, non hai vivendas en aluguer, non hai nada, e no orzamento non se contempla nada tampouco. A mellora do SAF, un control máis exhaustivo, tamén votou a favor. Tampouco hai fondos destinados a ese servizo de control á empresa, vale? En canto a prestación de servizo de limpeza de pozos negros e fosas sépticas, tampouco aparece reflectido de ninguna maneira. Ninguna das partidas orzamentarias, polo que votar a favor destas propostas, que votou a favor porque era bonito, porque quedaba ben decir sí, estamos de acordo, pero despois non poño fondos encima da mesa para eso. Vostede me dixo que o protocolo do SAF que era moi complicado de implantar. Dios mío, todas as empresas que teñan un certificado de calidade, e lle podo decir que son unhas cuantas, teñen controles de calidade sobre as súas contratas e subcontratas. Todas. Están obligadas pola norma, 9001. Tal e como se desprende do documento de orzamento, as prioridades que aparecen reflectidas de forma clara non son suficientes. Pero por eso lle digo, non é un problema técnico, é un problema de prioridades políticas. Vostede chegou aquí, presentamos unha moción que vestía moi ben e que era moi bonita e que iba a vender moi ben no periódico, votou a favor e despois non pasou máis. Desde o PSDG queremos ser claros, non imos apoiar uns orzamentos que non atenden a conxuntura actual, que non reforzan as bolsas educativas e non garanten igualdade de oportunidades. Por outro lado, en relación ao famoso futuro centro de saúde, non hai ningunha partida explícita que diga que se vai comprar un terreno. O sea, a Xunta de Galicia, vostede non lo dixo a nós, a prensa e a todo o que quixo escoitar, que a Xunta de Galicia tiña o compromiso de que dixo curto ou medio plazo, non se recordo se dixo 2, 3 anos, a verdade é que se me van, igual dixo 20 anos, claro, pero eu penso que dixo 2, 3, que iba a haber un centro de saúde, e que vostede se comprometeu, como corresponde, a dotar o terreno. E neste orzamento do ano 2026 non hai unha partida que poña a compra de terrenos. Entón, que pasa? Que ese acordo que ten que a Xunta de Galicia non é tal, non hai ese compromiso. Por que non hai unha compra de terrenos no ano 2026? Eu entendo que se a Xunta de Galicia non se comprometeu dunha maneira formal e mobilizar un montón de dinheiro para comprar terrenos, está hipotecado. Pero se vostede ten a conciencia e a confianza na Xunta de Galicia de que vai facer ese terreno, compro. Pero dalle unha aplicación que sexa tal cual no orzamento, que poña comprar terrenos para. Porque senón eu non o creo. Non sei se o resto da corporación. É a veciñanza. E, bueno, non me vou estender moito máis nesto, pero sí que lle vou facer unhas puntuación, 4 cousas. Hai moitas máis, pero non nos vamos pasar. 6.000 euros en programas de formación. 6.000 euros, estamos falando de fomento do emprego. 6.000 euros. A calquera empresa que lle vaya e lle diga que ten 6.000 euros de formación, unha empresa, evidentemente, que se poda comparar co tamaño do concello, dalle a risa, porque calquera empresa, entre os fondos que ten da Fundae e os fondos que ten a propia empresa, gasta bastante máis de 6.000 euros. Estamos falando non de gastarlos en, perdón, digo gastar, estou equivocada, é invertir, non en personal do concello, é fomento do emprego. 6.000 euros, sendo moi generosa, dá para formar o mellor como moitísimo en formaciones moi cutres a 100 traballadores. Como moitísimo. Eso, estamos falando de formaciones de 2, 3, 4 horas. Se lle queremos dar unha formación de plataformas elevadoras, por exemplo, conforme a norma UNE, xa non nos dá nin para 10 traballadores. Vale? Entón, 6.000 euros de fomento de emprego. Porque o resto da partida de fomento de emprego é maquinaria e utilización de utillaje, moi ben, energía eléctrica, agua, limpieza e aseo. O sea, políticas de fomento de emprego, 6.000 euros. Hospitales, servicios asistenciales e centros de saúde. Quería que me explicara si esta cantidade que aparece aquí de que alternativa, insisto moito neso, e vostede explicou non moitas veces, pero eu non termino de velo claro. Quen paga eses cartos? A FEGAM, o Concello, o mantemento do centro de saúde, me refiro. A FEGAM, os fondos que lle entrega ao Concello, o Concello paga a través, pero quero decir, a través dos cartos da FEGAM o paga o Concello, se lle vai dar a Xunta, agora o que están arreglando, que xa por fin se comprometeron a arreglar o centro de saúde. Estamos falando de 18.000 euros solamente de limpieza e aseo. Vale? Eso non é unha crítica, simplemente que nos explique quen o vai pagar efectivamente. Libros e biblioteca municipal, 5.000 euros, 5.500 euros.
A cantidad é suficiente, que a señora Mercedes xa o falei cando ele era concelleira de Educación. O banco de libros de texto do Concello, de libros de texto de secundaria, é deficiente. Eu sei que o Concello non ten competencias en educación, perfectísimamente. Pero, mentres fai uns anos, e xa parece que nos esquecemos porque xa fai moitos anos, había libros gratuitos, todos os libros gratuitos para todos os nenos, co goberno tripartito. Cando chegou o goberno da Xunta de Galicia, decidiu facer ese fondo como que non sei ni como se chama, que lle dá aos nenos así en función da renta e demais. Me parece perfecto. Pero, se iso é así, entonces alguén terá que compensar. A educación en España é gratuita e os libros non son gratis. Entonces, 5.500 euros, penso que é unha partida moi pequena, porque o Banco de Libros do Concello debería ser máis grande e garantir que todos os rapaces que estudien en institutos públicos teñan libros gratis. E máis, como lle digo, non é un gasto, é un investimento. En educación nunca se gasta, sempre se investe. E ademais son libros que os rapaces van a utilizar os 3 ou 4 anos, non os van a utilizar un ano e despois tiralos. Vale? Bueno, non me vou parar moito máis, porque, bueno, evidentemente non me gusta o presupuesto, evidentemente vou votar en contra. Moitas gracias, señora Blanco. Señor Rabuñal. Bueno, eu, igual que dixo a señora Blanco, confirmo que nadie nos citou para falar con nós para tratar o tema dos orzamentos, pese a non habelo pedido nin vostedes nin nós, foi o señor Mouriño quen se ofreceu aquí e a nós non nos chamou en ningún momento. Xa sabemos que no goberno o PP son 5, pero en realidade son 7, porque todo se decide con estas dúas persoas que fixeron a moción. Estes orzamentos dos que vostede presume de ser os máis altos da historia do Concello de Carral, con 7 millóns de euros, que parece que conseguiu vostede, señor Mouriño, 7 millóns de euros, e mire, os 7 millóns de euros veñen para o Concello de Carral pois a través do Estado, de axudas da Diputación, da Xunta, de diversas formas. E unha boa xestión fai que os investimentos sean máis, e a boa xestión que vai haber nese presuposto é gracias ao traballo que fixo a Alternativa dos Veciños, porque gracias a eso vostede agora pode dispoñer de todos os cartiños que hai no Concello, e non porque non os invertíramos, sino porque non os había hasta que se fixo unha boa xestión por parte da Alternativa, porque nos dedicamos durante moito tempo a pagar todo o que vostede debía. Con respecto ao tema do presuposto, mire, baixaron as partidas en fomento de empleo, baixaron en actividades con mocidade, baixaron en educación, baixaron a partida en actividades culturais na biblioteca. Coincido coa señora Blanco en que no centro de saúde, porque e íbamos insistindo nese tema do centro de saúde, e vostede cansouse. Mire, todo isto que hai aquí, todo isto son as publicacións que vostede fixo en distintos medios dicindo que íbamos a ter un centro de saúde novo. Pero, casualidade da vida, o conselleiro de Sanidade di de 4 a 5 anos ou sabe Dios donde. Casualidades da vida, o conselleiro estuvo co presidente do noso partido e dinos que non hai centro de saúde novo en Carral, que ao mellor, cando se faga, sabe Dios cando será, e que ao mellor se fará compartido incluso, e que se pode facer incluso en Cambre. De todas formas, desde a Alternativa, encantaríanos ter o centro de saúde novo. Sempre vamos a abogar por os beneficios para os veciños. Non aparece nos orzamentos ningunha finca, nin ningún orzamento para poder adquirila. Con respecto á depuradora, vostede aquí nun pleno comentou que en as negociacións que vostede tuvo co director de Augas de Galicia se iba a intentar chegar a un acordo ca depuradora. En un xornal que saliron estes días daqui do Concello pon que o vai a facer a Xunta de Galicia, que se vai a mirar a maneira de financialo, e que vostede nunha ocasión dixo aquí nun pleno que estaba disposto a poñer un tercio do que fixera falta. Vai non facer co remanente, vai pedir un crédito, míntenos como co centro de saúde e non vai haber depuradora. O director de Augas de Galicia a min o 27 de enero na Coruña nunha reunión díxome que non había ningún tipo de proxecto de depuradora para o Concello de Carral. Gradas dos capelos.
Dixo vostede que en xaneiro teríamos un convenio firmado para poder sacar adiante as gradas do campo de fútbol de Os Capelos. A día de hoxe, unha vez estudiados todos os convenios da Xunta de Galicia firmados desde 1 de enero hasta o día de hoxe, comprobados na páxina da Xunta, non hai ningún convenio para o Concello de Carral para facer as gradas. Entendo que o sacará igualmente, como dixo aquí vostede, pero tampouco vemos ningunha partida para facer as gradas. Nós deixamos cartos para poder facer as gradas e estaba feito un proxecto. Entón non entendemos por que non se fai. Fala vostede tamén, no periódico este que sacou vostede, dunha residencia para maiores. Donde? Temos a finca, igual que co centro de salud. Unha residencia de maiores non é o mismo que unha casa para o maior. Ten vostede xa o local para facelo. En que consiste? Outra mentira máis, como a do centro de salud, pode ser. Mire, no orzamento, Alternativa dos Veciños pediu unha subvención para o control de filtración de augas. E hai unha memoria feita desa auditoría, con uns plans e varias actuacións tiñan que estar feitas xa a día de hoxe. E tiñan que estar establecido no orzamento esas cantidades para invertir nesas actuacións. Non se contemple en ningún momento. O ENIL, Alternativa dos Veciños, sacou para adiante o tema da catalogación do ENIL, cousa que vostedes deixaron sen facer. E hai un informe, isto é o de Augas de Galicia, e isto é o do ENIL, feito pola técnica de medio ambiente, onde hai que invertir unha serie de cantidades e que vayan reflejadas no orzamento que tampouco fai vostede mención en ningún momento. Contratación da ADL. Dixo vostede que sería Carral quen levaría a cabo a contratación da ADL porque o Zacesuras, por uns problemas xurídicos, non podía facelo, que o iban a asumir desde aquí. Non hai en ningún momento ningunha partida para contratar a esa persoa, independientemente da subvención. No pleno de xaneiro quedou vostede de sacar para adiante o tema dos hidrantes. O informe da policía que establece que se iban a colocar. Son melloras polo tema dos incendios. Non hai ningunha partida tampouco para o tema dos hidrantes. Axudas e subvencións. Vimos que incrementan as axudas nun colectivo, pero non incrementan as axudas para deportes nin para as medioambientales, solo para o que son as comisións de festas. Que pretenden facer? Un convenio? A nosa interventora non nos deixou facer convenios con Remanente porque consideran que son subvencións encubertas. Entón, entendemos que se non van nos presupostos non se van a poder facer. Colonias felinas, ningunha partida para tratar este tema. E despois hai outra cousa que creo que a máis importante de todas, que é servicios sociales. Meten unha traballadora social 8 meses a través da subvención, cando en realidade o que fai falta en servicios sociales era algo que lóxicamente desde a Alternativa dos Veciños se iba a facer. O que fai falta en servicios sociales é unha persona que non sea temporal, sino unha persona que leve o tema da intervención familiar, porque estamos tendo en Carral problemas moi gordos na problemática das familias e non se contempla esa contratación. Comedor sobre rodas. 7.500 euros para o comedor sobre rodas. O comedor sobre rodas, para que a xente me entenda, é o servicio que ten o Concello en donde se paga por un menú sobre 7,35 € para que yo leven a todas as persoas necesitadas. O Concello asume unha parte, o usuario outra e a Xunta outra. A usuaria asume 1,95 €. Neste momento hai 16 usuarios, concedidos 25 porque se solicitaron por máis persoas. 1,95 por 365 e por 25 usuarios salen 18.000 euros. 7.500 vostedes. Pero é increíble que metan 23.000 euros en orquestas, en música. Ten razón, a vostedes sempre lle gustou a farándula. No ano 2024, o presuposto de servicios sociales era 1.053.000 euros. E agora ten un presuposto que aumenta 600.000. E mete solo en servicios sociales 60.000 euros, baixando partidas fundamentales como a que acabo de nombrar.
As ordenanzas de servicios sociales están todas feitas. Non entendemos por que non as sacan, ou sí que o entendemos, porque non lle interesa. É obligatorio pola inspección que houbo da Xunta. Están listas. Deixounas feitas a concejala de servicios sociales. Saben que están. Non as sacan porque non lles interesa. Non se contemplan tampouco nos orzamentos. Non ten pensado facelo? Teñen unha inspección mañán, a ver o que lles din. E xa por último, vostede presume no periódico de que fixe unha moción de censura e que iba a oír as necesidades dos veciños, que iba a estar dialogante, que iba a sacar para adiante as súas necesidades. E vou falar de algo que non vexo nos orzamentos, e vostede que está tan participativo. Isto é unha nota do ano 2010, súa. Vamos a hacer 2 campos de fútbol. Uno en el polígono de Los Capelos y el otro en San Vicente de Vigo. Debe de ser polo que nos roubou, sabe? En cuanto al de San Vicente de Vigo, Mouriño señala un retraso debido a que tuvimos un problema con la parcela inicial, pero seguro que este verano comenzaremos a acondicionar los terrenos. Pois mire, xa que está e que promete, tampouco meteu no orzamento. Que a mellor xa é hora de que nos lo devolva. Vamos a votar en contra dos presupostos. Moitas gracias, e a verdade é que ainda non son tan malos, porque para acordarse dos gatos, a máis dos hidrantes, É obligatorio por lei. dun enil no cal un enil que chamamos enil, son os muiños do Batán, que algúns dos veciños que están aquí conocen, e os outros se non conocen, invitamos a que os vayan ver, e que os vayan ver agora, porque dentro de un par de meses ou 3 xa van a quedar sorprendidos do ben que están, e do que ustedes abandonaron durante todos estes 6 anos, non se acordaron de ir para nada á Costa da Egua, e así é que están abandonados totalmente. Falamos usted, solo lle teño que dar a razón nunha cousa, en servicios sociais. Temos que contratar unha persona, unha coordinadora, un coordinador ou que sea, para coordinar servicios sociais, si é certo. Aí sí que non imos, xa lle dicíamos no seu día, non imos escatimar esforzos, e de todas formas non vamos a escatimalos. Aí sí que ten vostede razón que os servicios sociais temos que poñer unha persona que poña en orden todo o que estamos falando deso, para que leve consigo tamén o comedor sobre rodas. O comedor sobre rodas que non ten a Xunta, e o Concello participa, e os usuarios tamén. Residencia de maiores. Vamos a ter unha residencia de maiores sufragada ao 100% pola Xunta de Galicia. Nós vamos a ter que darlle só exclusivamente os terrenos. Que lle quede grabado. Inversión importante, non estamos falando de cousas pequenas, estamos falando dunha residencia para maiores en Carral. Estamos falando dunha residencia para maiores de 96 personas. Eso, que lle conste. E as Gradas dos Capelos non tiña un proxecto, hasta ustedes tiñan dous proxectos para as Gradas dos Capelos. Non sei o porqué ni o porqué non. Pero o caso, tuveron tal torpeza que para solicitar a subvención o ano pasado, no ano 25, nin souperon a quen había que solicitara. Nin souperon siquiera como había que presentala. Este ano ainda non saliu. Estou pendiente de firmar o convenio ca Consellería de Presidencia. É certo que en enero ainda non o firmei, nin en febrero, nin me chamou, pero imos a firmar o convenio para facer as Gradas dos Capelos. E que sepa, ademais, que vamos a aportar moi pouco dinheiro por parte do Concello. E fala vostede da depuradora. Que morro ten usted falándome da depuradora? Resulta que nós pensando que tiñamos un proxecto para a depuradora, e que tanto falaban de que había un proxecto para a depuradora, e que temos unha memoria valorada da depuradora. E resulta que o proxecto para facer a depuradora, que é preceptivo para ir chorar por aí arriba, e para que non la fagan, que é preceptivo, resulta que no ano 22 solicitan ya a Diputación
un convenio para axudarlle a pagar, porque o proxecto da depuradora vai a 100 e pico de mil euros, 120.000 euros. E vai o presidente da Diputación, o Valentín González Formoso, a máis o señor alcalde de Carral, firma un convenio no compromiso de que nun ano se iba a quitar a contratación o proxecto da depuradora. Hasta hoxe. Eu pensando que tiñamos un proxecto, porque ustedes falan da depuradora, pensando que había un proxecto en 6 anos, non son capaces de quitar a contratación o proxecto. E non só iso, perder 120.000 euros que había de compromiso que a Diputación os daba, e nin nos foron reclamar para nada, para dicir, oye, pois xa que non se acordou de presentar este proxecto, bueno, pois dárolos para outra cousa. Nin para eso siquiera. E atreves usted a falar da depuradora. Atreves usted a falar da depuradora. E atreves usted, ademais, de asumir e dicir, non, un 30, un 30, un 30. E, ala, que a Diputación poña un 30, a Xunta outro 30 e outro 30, que foi o que falou usted. Por certo, se lle pido rigor. Inviteina moitas veces a asistir co alcalde ou cos concelleiros que consideremos oportunos a visitar as distintas administracións. Non suplante, porque non é legal, non suplante a súa personalidade por outras cousas. Usted asistiu a unha reunión de Aguas dicindo que era concelleira do Concello de Oleiros. Usted asistiu fai poucos días a unha reunión nos ministerios da Coruña dicindo que era técnica de medio ambiente do Concello de Oleiros. Usted non suplante, por favor, non suplante, que non faga como facían... Mourinho, teña moito cuidado co que está dicindo. Teña grabado. moito cuidado co que está... Dixenlle unha vez que non vou a consentir, que non o vou a consentir. Queda grabado, queda grabado, queda grabado. Non me vai a temblar o puño e levalo a donde o teña que levar. Non me vai a temblar o puño. Xa yo dixe, señor Mourinho, e non é unha amenaza. Non é unha amenaza. Non é unha amenaza, Eu fun ás dúas reunións na calidad do que fun. E non fun suplatando ningún tipo de identidade. Teña cuidado co que di. Teña cuidado co que di. Vaise meter nun problema. Señora, eu fun con quen fun. Rabuñal, pídolle, por favor, orden, vale? Non se me altere. Solo lle digo que non o volva a facer. Inviteina, moitas veces incluso, a formar a ser membro da Comisión de Goberno, da Xunta de Goberno. Usted dixo non. Eu pídolle, ademais, cando usted queira ir a algún sitio, non dude en chamar e dicir que vai en nombre do Concello de Carral. Non ten por que ir en nombre de ningún outro concello para falar de cousas de Carral. Porque usted acaba de facer fai un momento mención de que usted tuvo unha reunión co director de Aguas e lle dixo non sei que. E usted iba ali en calidad de concejala do Ayuntamiento de Oleiros. Así figura no papel. E así figura o outro día nos ministerios cando falamos das franjas do lume. E que usted, ademais, nestas cousas que poñen nesto no Facebook e por aí, xa vin que non sei que tal asistía a unha reunión tal. Usted asistiu como técnica do Concello de Oleiros. Porque esas cousas quedan grabadas, porque non ten que ir nadie, é dicir, toda a persona que vai ten que identificarse. E usted identificouse como membro do Concello de Oleiros. E eu encantado de que usted traballe para o Concello de Oleiros, pero digolle ademais, non suplante cousas, e despois, polo menos, non diga que asistiu a unha reunión falando dos temas de Carral. Como isto queda grabado, leve usted onde considera oportuno. Eu tamén o podo levar. Advírtolle que non volva a suplantar o tema. Porque xa fai poucos días, falan ustedes da FEGAN, e falan ustedes de educación, a máis falan ustedes do que é o centro de saúde, e fai uns días chama tamén a FEGAN, manda aí unha carta, dígame usted como está a situación do Concello. E claro, o presidente da FEGAN e a secretaria da FEGAN dille, oiga, mire, usted é membro do goberno? Non. Usted que en calidade que é de concelleira? Home, pois pregúntelle ao alcalde, non? Ese é o normal, non? Ese é o normal que hai que facer. Pero, bueno, centrémonos no tema ese. Por eso lle digo, que teña... non o volva a facer. Bríndolle a oportunidade que poida ir en nome do Concello de Carral. Non ande falando de que vai en nome do Concello de Oleiros. Vaya, cando vai a representar a Carral,
ou que vai a escoitar algo de Carral, invito a que vaya a usted ao que considera oportuno. Queda grabado, non se preocupe, queda grabado. Tome todas as decisións que poida tomar. Relacionado con, non me acordo que máis, o centro de saúde, por suposto que vai haber centro de saúde, e por suposto, ademais, o grupo socialista presentou no Parlamento unha pregunta, e o conselleiro así lle preguntou que inicialmente é certo o máis urgente ahora mesmo é arreglar o centro de saúde que temos, e por suposto pensar no centro de saúde novo. Por eso que non hai esa ilusión e esas ganas de desfacernos do centro de saúde para que sea da Xunta, porque queremoslo para nós, porque vai a ser temporal e, polo tanto, esas instalacións vamos a aproveitalas o día de mañán para calquera cousa que podamos necesitar, que ahora mesmo o mellor na temos en mente, pero sí é certo, e vai a facer outro centro de salud. Vai a quedar sorprendido usted, cantidad de terrenos que vai a adquirir o Concello de Carral para facer todo tipo de cousas. Por qué? Porque durante todos estes anos non hubo unha previsión para facer nada deso. E agora si que vai haber. E por iso fixemos a moción de censura. Da cal, señora Blanco, señora Rabuñal, home, o outro día aí atrás no polideportivo, non sei, a señora Rabuñal que podría estar enfadada, pero non votou a favor de que eu fora alcalde. E usted tampouco votou a favor que fora alcalde. Entón, se non vota a favor, vota en contra, home, non toma mal tampouco que nos chamemos tamén para tomar decisións importantes, non? Porque cousas importantes, non a interrumpí, non a interrumpo, estou contestando. Cousas importantes son normales, que claro, que se tomen con personas que realmente sabes, podes confiar nelas, non? Democracia é total, esta democracia, sabe por qué? Saben ustedes por qué? Porque este pleno que no ano 24 se fixo un debate dos orzamentos, podo dicirlle que duramos 10 minutos. 10 minutos. E o que é democracia é cando señor alcalde quería preguntar isto, outro, por escrito. Señor alcalde, mira, quero facer unha presentación do tema e tal e cual. Déixese de mítines, céntrase no tema, retiro a palabra. Iso non é democracia, iso está grabado tamén. Bueno, señores meus, un turno breve de réplicas que consideran oportuno e votamos os presupuestos. Habría moitas cousas que engadir, non? Pero creo que se derivou bastante o tema, pero só por corroborar unha cousa que falaron aí que deu lío, eu tamén vin que estaba presente na reunión ca Conselleira de Medio Ambiente, vin o de Concellería de Oleiros no evento ese, que nos enseñou o presente ali. E sobre o que din dos terrenos, hombre, eu creo que habendo un remanente que será tontería meter compras de terrenos elevadas, se mete, non? No presuposto, compras de terrenos, habría que quitar aínda máis, pois, non sei, de onde? Servizos sociais, non se podría subir ao personal, non? Claro que non sei eu, se ven outra maneira, no presuposto non vexo de onde hai xa moito de que quitar. E compras de terrenos creo que falta bastante para invertir, porque son os terreos que fan falta son terreos grandes, para un centro de saúde non chegan 1000 metros, nin para unha residencia. E confiemos en que, bueno, que invirtan neses terreos, nada máis. Señor Blanco. Pa sorpresa de algúns. Eu voume dirigir á señora Rabuñal. Primeiro, infórmese ben, vale? Cando fale, sobre todo, de min, non estou falando de Fran. De min, como concejala nunha escrita, infórmese ben a que reunións vou e que deixo de ir, porque está usted equivocada. E segundo, usted leva aquí 2 días, eu levaba 4, usted leva 2. Pero pregúntelle ao compañeiro que ten aí ao lado dereito se cando tuvemos maioría, ou estuvemos en maioría,
con quen falaba? Eu non me acordo de tuveramos reunións con ningunos. Usted agora moito está dicindo, a nós non se nos informou para nada, nadie nos chamou. Pregúntelle usted, repito, leva 2 días e igual non se acorda, pero pregúntelle ao compañeiro que ten ao lado, cando estaban en maioría, con que grupos de goberno tiña conversacións para facer os presupuestos. Nada máis. Señora Blanco. Sí, bueno, primeiro, unha cousa que me chamou a atención, debían entenderlle mal ao señor Bello, está dicindo que non hai cartos no orzamento para comprar terrenos. Porque se non hai cartos no orzamento para comprar terrenos, estamos apañados. Que me dixo non hai de onde sacar. Foi o que lle entendín, non sei se foi así. De todas maneiras, digo, algo puntual. Vale. En todo caso, señor alcalde, eu non é que espere que nos chame ou non nos chame, é que vostede se comprometou nun pleno que nos iba a chamar. Quero dicir, eu non me estou inventando. Vostede está grabado, como tanto presume de que está grabado. Eu non vou lavar a nadie ao juzgado, ni moito menos. Para empezar, non teño diñeiro para meter a nadie nun contencioso. Pero foi vostede quen se comprometeu a chamarnos. En fin, podemos discutir o que vostede queira, pero sinceramente que me diga que eu non son de fiar casi me parece unha falta de respeto. Creo que non lle fallei nunca. Tampouco esperaba nada de min, non sei que pretendía. Ben, señora Ramuñal. Mire, de onde vou e deixo de ir non lle teño que dar ningún tipo de explicación, eso primeiro. Segundo punto, non suplantei ningún tipo de identidade. A primeira vez fun como personal de confianza do señor Ángel García Seoane. Estuvemos sentados na mesma mesa, sí. Sabe o que lle parece a usted, señor Mouriño? Que lle fastidialle moito que a voceira do grupo de Alternativa estea en actos donde vostede non está ao lado do señor Roi e eu estou 2 horas e podo falar con el na hora do café e preguntarlle como está o tema da depuradora de Carral porque son concejala e no acto de medio ambiente eu non teño culpa de que vostedes non foran nin que non fora nadie representando o Concello e eu fun como membro de Oleiros porque fun acompañando ao concejal de Oleiros e non suplantei ningún tipo de identidade. E teña cuidado co que di. Segundo punto, isto é a reserva do tema do da auga. Non teño nada que esconder. Cando queira, enseño ya. E segundo punto, o do Cegán. Teño o escrito facendo a solicitude na Cegán de información como concelleira e voceira do grupo de Alternativa dos Veciños de Carral e como membro da Corporación Municipal no Concello. E, por suposto, que me responderon. Con respecto ao que decía vostede de que abandonamos os buiños de Batán e que como se me ocurre a min falar do da depuradora, que como se nos ocurre agora a nos pensar no tema da depuradora e tal. Perdone, quen abandonou durante 16 anos a depuradora non só os muiños, e a depuradora foi vostede, non fomos nós. Con respecto ao tema que di das gradas, a quen solicitala, mire, xa lle expliquei aquí noutra ocasión. Usted gustalle moito dar voltas, xa lle expliquei, pedimos unha subvención. Vostede intentou desacreditarnos dicindo que a subvención estaba mal pedida, que non cumplía os requisitos. Xa lle traixen aquí a documentación e demostreille que estaba perfectamente pedida. Entón, non invente, porque o seu é mentir, tras mentir. E mire, non se poña nervioso, quer dizer, estamos nun pleno para sacar cousas adiante, usted altera, se perde os papeles, tranquilícese que ainda queda moito pleno, ainda quedan varios temas por tratar. É que hai cousas que xa non sei ni se contestarlle. O da residencia de maiores. Ojalá, igual que o centro de salud, de verdad, señor Mouriño, 96 personas. E quen vai a sustentala? Cociñeiros, médicos, enfermeiras, que vai a sustentar todo a xunta. Gustaríanos sabelo, porque fisioterapeutas, limpieza, o Concello de Carral vai a poder sustentalo, vai a facer a xunta, vai a asumir todo. Gustaríanos saber como vai a ser esta gran noticia. Vostede dirá. Ben, remato, verdad? Sí. Moi ben, gracias. Por certo, cando falaba vostede de formación, quero anunciarlle que hoxe pola mañán saliu a convocatoria para contratar
como estaba anteriormente estes anos pasados, para ter unha persona para fomentar o emprego en Carral. En Carral, máis en todo Galicia. Saliu hoxe, xa hoxe, pois tuvemos contactos co Concello de Oza dos Ríos. Saliu hoxe, e xa tuvemos contactos con Oza dos Ríos a máis con Coirós, que era como estaba antes a anterior axente de desarrollo local, e vamos xa a solicitar esa axuda, e imagínome que en breve pois teremos xa unha persona que é moi necesaria, e ten usted razón, e iso leva consigo tamén o fomento do emprego. Falando do Pozos Negros tamén, esqueceume de dicirlle tal, pero saliu unha axuda na cal, con isto das melloras enerxéticas e de non contaminar, saliu unha axuda por parte da Xunta con fondos europeos para solicitar vehículos que non consuman gasoil, non? Mire que se nos ocurriu, acordounos usted, acordounos o que habíamos acordado aquí no pleno, e solicitamos, non sei se lo van a conceder ou non, porque é unha cousa especial, un camionete que traballa con biodiesel ou con non sei que, e resulta que vai a ter un tanque para poder recoller os residuos nas viviendas. Mire se temos en conta as súas solicitudes, non? A verdade é que, de verdade, que lle conste que non está. É relacionado con a vivienda, saliu onte unha convocatoria da Xunta de Galicia tamén, en la cal vamos, ademais, especificamente, casi especificamente, pensando e dicir, mira o que pediu a concelleira do Grupo Socialista, que vamos a enfocar o tema hacia aí. E claro, como comprenderán, se saliu onte e antonte e este proxecto xa hai 8 días que o teñen nas súas más, pois non podíamos incluir estas cousas aquí, porque teníamos que facer un modificado, e seguro que tanto a Secretaría como a Intervención non estarían de acordo agora en andar con estas cousas. Pero tiña completa seguridade, porque, como dixen antes, un presupuesto é presupoñer, é plasmalo aquí en documentos. Non duden ustedes que vamos a plasmar todas estas axudas que van a salir daqui, porque é moi raro que se nos escapa alguna. Pode ser que alguna non a perdamos, pero vamos a andar encima de todas. Teñan a completa seguridade que son subvencións. E despois, o que di o señor Bello, home, ustedes saben que hai un remanente de tesorería, e ese remanente de tesorería ben derivado de que non se gastou o diñeiro, e se non se gastou o diñeiro, se non se invertiu ese diñeiro, é pola inoperancia dos equipos de goberno anteriores, que acaba de plasmar usted fai un momento, e a ver quen vai pagar, a ver se non vamos a ter unha residencia, a ver quen vai pagar o fisioterapeuta, máis a señora da limpieza e tal, e así imos estar sin nada sempre, hai que arriesgar, e hai que velar polos intereses dos veciños, e hai que dar servicios aos veciños. Gana usted moito con ter casi 2 millóns de euros remanentes de tesorería. Vai a fachenda. Vai a fachenda. Procedemos á votación. Votos a favor do proxecto de presupuesto para este ano 2026. Votos en contra. Queda aprobado cos votos a favor do Grupo Popular, os 2 concelleiros non adscritos, en contra, con alternativa dos veciños, 5 concelleiros e un do Grupo Socialista. Seguinte punto. Dictamen de aprobación inicial do inventario de camiños e vías municipais do Concello de Carral. Ben, o inventario de camiños do Concello de Carral, igual que o resto dos inventarios de camiños de todos os concellos, ou igual que o inventario de bienes, teñen que estar ao día sempre. Durante todos estes anos non tuvemos un inventario de camiños. No ano 2017 contratouse un equipo redactor que fixera o inventario de camiños de Endesa. Ahora mesmo, pois, quitámoslo a exposición para aprobar aquí neste salón de plenos e despois poñelo ao público para que os veciños o poidan ver e poidan valoralo. Por lo tanto, Sí, nada, moi corto. Blanco. Sí, perdón. Nada, inventario de camiños, bueno, anuncio que votaría a favor. O inventario de camiños é o que é fundamental. Estará a exposición pública para o estudio de todas as persoas que están afectadas, o que sí que lle rogamos ao Concello que ofreza todas as facilidades e
que precise aclaracións, que precise asesoramento para presentar alegacións, etc., que teña todas as facilidades para poder facelo, non? Todos os veciños, xuntanzas, asesoramento, o que necesiten. Ben, señor Remuñal. Ter un inventario de camiños municipal é algo importante, pero máis importante é ter un inventario de camiños municipal ben feito. Facer un inventario requere implicación, dedicación, e o que vostedes fixeron, vostedes non, a empresa neste caso, que é unha empresa que traballa moi ben, o que fai é obter a información, lóxicamente, de catastro, de parcelaria, e o que vostedes fan é un corte e pega. Me refiero que, ainda que a empresa faga ben o seu traballo obtendo esa información, hai que levar un estudio riguroso de ficha por ficha de cada un dos camiños. O señor Gestal, xunto con outro personal do Concello, durante moito tempo estuvo vendo e revisando o tema das parroquias unha por unha. Xa estaba iniciado, había de feito reunións e houve reunións con estudio técnico e hoxe traen aquí vostedes un inventario que, tal e como explicou a secretaria no seu informe, non está completo, posto que por normativa deberías haber traído un inventario de camiños completo, engadindo tamén o que é o inventario de bens a nome do Concello. A empresa entrega o traballo desde marzo ao Concello, 2.400 follas. O 12, o alcalde asina a providencia da aprobación. O 18, o arquitecto xa asina o informe. Xa debeu de comprobar todo, o 13, xa debeu de comprobar todo e debeu de ver que estaba todo en orden. E o 18, envíanolo a nós. 2.400 follas para a corporación. Que en 2 días o arquitecto sea capaz de revisar todo e facer un informe favorable, no cal ni siquiera se recolle se están todos os camiños ou non, tal e como a propia secretaria así o manifesta no informe, onde di que non se pode concluir se o documento é completo e se pode facer valorar aspectos técnicos, ni facer un análise técnico-xurídica, posto que se lle puxo a disposición o 11 de marzo e non houve tempo físico para poder analizalo. O inventario contempla un tanto por cento moi grande que son camiños de servidumbre que van a prados, que van a leiras, e que non é necesario declaralos como públicos. Porque no momento en que un camiño se considera como público, teno que asumir o Concello. A alternativa dos veciños non se opón, lóxicamente, a que o inventario se faga. Pero non ten moito sentido que camiños que son de servidumbre que van a un prado teña que asumilos o Concello cando son de servidumbre. É vergonzoso que traian un inventario de camiños nas condiciones en que as traen e que sean agora os veciños durante 2 meses os que teñan que ir, revisar, facer as alegacións e dicirlles isto está mal, isto está ben, para que vostedes agora corrixan todos os erros que poida haber. Pero, bueno, non é de extrañar, porque fan as cousas como eso, cos presupostos, con erros, con incongruencias, como, por exemplo, co reglamento do Consello Escolar Municipal, é o mismo exemplo. Mándanos o reglamento, un borrador, para que aleguemos o que consideremos. Vou falar no meu nome, e tamén vou dicir no caso da concejala do PSOE, que tamén fixo observacións nese regulamento, e que non hai por onde collelo. E no de inventario de camiños fixeron igual. Vostedes o que queren vender é, mira, sacaron un inventario de camiños, mira, sacaron isto tal, e veñen con incongruencias, mal feito, con errores en todos os sitios. Entón, non se trata de traer as cousas mal feitas, señor Mouriño. O que se trata é de traer as cousas ben, aínda que se tarde un pouco máis. Nos imos a pedir, xa o fixamos públicamente, que se faciliten, que se dean todas as facilidades aos veciños, que se lles axuden todo o que se poida, que se poñan horarios de mañán e tarde polas parroquias, porque hai moita xente que en horario laboral non pode acudir, e que na páxina do Concello tamén se poña un enlace, porque é moi engorroso, son 2.400 follas, si pode ser que se faga por parroquias para facilitar o traballo aos veciños e que sea fácil localizalos e que haxa un impreso para poder presentalo ben por solicitude presencial ou por ser de electrónica. O noso voto vai a ser en contra porque consideramos non que non sea necesario inventario, sino que é un despropósito e que está mal feito. Moitas gracias, eu quedo espantado. Así é que temos ainda 2 millóns de euros sin gastar. O caso é non facer nada para non equivocarse. Ahora darlle ler e ler e ler e ler e así. Eso sí.
Que lle diga, señor alcalde, cando era funcionario, cando se expuxo o plan xeral ao público no ano 2016, eu era alcalde, ese señor era auxiliar administrativo, e puxo na disposición dos veciños para que lle fixera as alegacións, non para que lle dera impreso, como está usted falando agora, para que lle fixera as alegacións a todo calquera outra persona que considerara oportuno, que consideraba a súa fin que estaba ben ou mal. E anduvemos todas as parroquias, e dímonos conta que pasados os días, víamos que non había alegacións, que non había as alegacións que tiña que haber, que a xente non había ido a ver os seus locales sociales aquí ao Concello ver ese documento importante que era o Plan Xeral. E que fixemos? Ampliar un mes máis. Ampliar un mes máis. E iso vámoslo a facer agora neste inventario de camiños. Quere usted, é dicir, fálame de ditador, alguén fai un rato, eu ditador, quere usted que eu diga cal é o camiño que ten que ser público e o que non ten que ser público? Que ten usted as escrituras, o Concello ten as escrituras de todos os camiños, cando hai miles e miles e miles de litigios, hasta hai mortes, hasta somos famosos no resto de España, os gallegos polo mar, coa máis polo camiño. Vai-me dicir usted a min que desde aquí, o señor señor exalcalde, don Javier, que tuvo, desde que eu encarguei o dichoso inventario de camiños, é que ese inventario de camiños chegou no ano 2019 e que o teñan hasta o ano 2025, que o teñan hasta o ano 2025 guardado no queixón, igual que o plan xeral, para non se equivocar, para non quedar mal con nadie. O inventario de camiños hai que facelo. Eu sei que vai haber moitos veciños enfadados, porque algún vai ser público e outro non vai ser público. Pero non vai ser capricho nin do alcalde de turno que poña para este lado este é público e este non, sino que vai ser por criterios objetivos. Se esas personas, cando piden que sea público, ou que sea de servidumbre, ou que sea, terán que aportar a súa documentación. E despois os redactores valorarán esas alegacións. E despois teremos un inventario de camiños. E nese tempo tamén buscaremos a maneira de contratar tamén unha empresa para inventario dos bens inmuebles. E a ver se conseguimos telo antes do maio 2026. Pero que usted vai a votar en contra dunha cousa que tuveron no queixón durante 6 anos, nunha cousa que era máis que presentala ao pleno, e o pleno despois que colla que unha vez aprobado que decida como se vai a colocar nas distintas parroquias, como se vai a avisar aos distintos veciños para que todos vayan ali e que vexen a súa propiedade e que vexen se realmente o camiño é público ou non é camiño público, ou se vai a beneficiar de que sea público ou que non sea público, ou se hai un error grandísimo porque nin aparece o camiño público, que pode pasar. Pois as cousas son as que teñen que ver os veciños. Transparencia, están ustedes pedindo continuamente. Pois é o que trasladamos. E non metidos nos queixos, que nos queixos non hai transparencia, que se peu. Únicamente que tean ventilados. A verdade que non olían mal, pero ventilados non estaban, e a ver non se vían. Por lo tanto, o que tratamos é deso, sabe? Deso. Non se atrevan a votar en contra dunha cousa que é máis que necesaria. Dunha cousa, ademais, que está redactada, como ben dixo usted, por unha empresa seria e por unha empresa, ademais, que é puramente objetiva, que non vai saber se ali en Puente Lago indo cara a Ribeira e ese camiño que era de carro ou era de carreta, ou era paso servidumbre ou paso sendero. Por favor, non se lles ocurra votar en contra destas cousas. Bueno, votos a favor do inventario de camiños, chamas así máis ou menos. Votos en contra? Aí valientes. Moi ben, queda aprobado cos votos a favor do Grupo Socialista, dos concelleiros non escritos e o Grupo Popular. En contra, alternativa dos veciños. Siguiente punto. Dictamen de solicitude de subvención nominativa para a 23 edición Festa do Pan de Carral.
Ben, trátase de que dentro de uns días xa o día 8, 9 e 10 vai haber a festa do pan de Carral, o 9 e 10, o que é a festa do pan, solicitas unha subvención á Diputación como estes últimos anos, son subvencións nominativas nas cales estes anos anteriores concederon 40.000 euros, esperemos que este ano pues, concedan tamén 40.000 euros para axudar a promocionar o que é un dos produtos estrella do Concello de Carral, que é o pan, e ao mesmo tempo pois, dinamizar o comercio e dar a conocer Carral, que ten moito que enseñar. Alguna intervención? Simplemente decir que, por suposto, que vamos a votar a favor, pero deixar constancia do que dixen na comisión informativa, que nos presupostos fálase de unha subvención de 40.000 euros e un coste que van a ser 50.000 e que na memoria poñía 57.000 e unha subvención de 45.600 euros, que eran datos que non coincidían. Ben, terémoslo en conta, daqui a lá non van ser 57.000, senón que van a ser moitísimos máis, porque consideremos financiación incluso de outras administracións, e non só de outras administracións, incluso a mellor empresas privadas. Vamos a intentar que a festa non sexa peor que ningún dos outros anos, porque sempre foi moi boa. Votos a favor desta solicitud de subvención? Aprobado por unanimidade. Dación de conta de decretos do 31/2026 de data 23 de xaneiro de 2026 ata 123/2026 de data 23 de marzo de 2026. Moi ben, tuvernos a súa disposición. Ahora, sétimo punto, algunha moción? Rogos e preguntas. Algunha intervención? Si lles vou advertir, perdón un momento, non? Si ben nunca temos nin presa para marchar, nin deixar de marchar, non? Tampouco vamos a condicionar nin decir que hai que facer só 6 preguntas, como pode ser algún reglamento de organización municipal nos cales temos por aquí por cerca, nin tampouco limitar o tempo. Pero si lles pedimos, pois, eso é concreción, porque a xente eu sei que está moi animada, escoitándonos a todos, eu encantado de serlo, pero non vai a ser que agora que os cansemos. De todas formas, fagan o consideren oportuno. Gracias. Vou empezar por a ordenanza do Consello Escolar Municipal que fixo referencia a señora Rabuñal. Bueno, vemos que tampouco ven a este pleno, entendemos que escoitaron, bueno, non sei se houve máis comentarios, eu sei que sí que respondín a proposta de borrador, bueno, entendo que estarán estudiando. Temos o primeiro borrador, que desde o meu punto de vista ten importantes deficiencias, cousas que se falaron cando empezamos a falar da ordenanza municipal, e que, bueno, xa lle trasladei á Corporación Municipal, pero que, bueno, paso a comentaro, porque ademais aproveitamos que están tamén representantes de pais e xa nos poden escoitar. Neste pleno, o señor alcalde comprometeuse a que este órgano participase en asociacións e grupos políticos, non solamente a comunidade educativa. Na ordenanza limitas esa posibilidade de invitar a certos colectivos a proposta do alcalde. Non vemos en participación do personal non docente de maneira explícita, e por todo isto o Partido Socialista propuxo, e así yo fixen saber os voceiros, que haxe alo menos un membro de cada AMPA, porque se fala de membros das AMPAs. Bueno, hai 4 AMPAs, pois, bueno, creo que o Instituto todavía non a ten, pero bueno, que haxe alo menos un membro de cada AMPA. Que todos os equipos directivos dos distintos centros estén representados, porque se fala que vai haber 4 profesores, pero bueno, o importante sería que fora ao menos un profesor de cada centro e que ademais que fora da directiva de cada centro como mínimo. Entonces, que estea explicitado. Membros de personal non docente, un membro de cada grupo con representación na corporación, do que vostede se comprometeu, pero xa nos dixo que non éramos de fiar, entonces debe ser por aí. Tal y como está escrito o borrador, poderá ser invitada calquera persona, etcétera, por parte do alcalde. O que propoñemos é que sexa calquera persona física ou xurídica por un terzo, ben polo alcalde, evidentemente, ou por un terzo dos membros do Consello Escolar Municipal. Que o calendario sexa máis concreto, o calendario de reunión tanto do pleno como da comisión, que se lle poña unha fecha, se pon a principios de curso, a finales de curso. Que é principios de curso? Principios de curso me preocupa quizáis algo menos, pero finales de curso pode ser o 31 de xullo. O 31 de xullo non hai nada que facer xa, porque o curso empezou 1 de setembro e agosto inhábil. Que se concrete que isto sería en horario de tarde para facilitar, porque temos tendo en conta que
unha parte importante do Consello Escolar Municipal son familias, para que facilitar a súa participación, que se concrete que sexa en horario de tarde. Que se concrete como se van a elexir os membros da comunidade educativa, tanto dos profesores como do alumnado. Si se van a elexir dentro do seu Consello Escolar Municipal, perdón, do seu Consello Escolar dentro do propio centro, como se vai a elexir isto, non aparece. Creo que debemos ter claro que os centros públicos de ensinanza involucran a toda a veciñanza, non se circunscriben solamente ao ámbito educativo. Entonces creo que toda asociación cultural, asociación deportiva, grupos políticos, as Cáritas, calquera, pode ter algo. Entonces, non me mire con esa cara, señor alcalde, de verdad. Eu tamén estou cansada. Que? Non, eu non estou dicindo eso. Estou dicindo que calquera deles pode ser invitado, pero non só polo alcalde, tamén polo resto da corporación, polo resto da xente que participe no pleno. Non digo que vayan vir todos xuntos o mismo día. Pois o mellor estamos falando do Día das Letras Galegas e nos interesa, pois agora que temos por aquí, pois chamar a cultura aberta, que veña a asesorarnos en algunha cousa, ou vamos falar dunha festa e resulta que pois un club deportivo. Non digo que veñan todos o mismo día, pero que poden ser convidados por alguén máis que vostede. Sigo cas preguntas ou me contesta? Vale. En canto a ampliación do colexio, aquí eu vou facer un pouco Pepito Grillo, porque eu xa non sei de quen fiarme. A mí me veñen informacións de todos os lados, non sei se ten razón o señor exalcalde, se o señor alcalde actual. Entonces, bueno, eu veño aquí un pouco de moderadora para que se enfrenten entre vostedes e se poñan de acordo. Ante as informacións existentes relativas á posible ampliación das instalacións do CEI plurilingüe Vicente Otero Valcárcel e dada a relevancia desta actuación para a comunidade educativa, resulta imprescindible coñecer con claridade o estado real do proxecto, a súa planificación e as medidas previstas para garantir a seguridade durante a execución de obras. Que esta mesma información foi solicitada formalmente por este grupo o 16 de marzo, sen que ate o momento se teña recibido resposta por parte do Goberno Municipal, o que evidencia unha falta de transparencia e de comunicación nun asunto de especial sensibilidade para a veciñanza. Esta ausencia de información está a xerar preocupación e incerteza entre a comunidade educativa, que merece explicacións claras e rigorosas. Así mesmo, o Grupo Municipal do Partido Socialista de Carral quere deixar claro que non vai consentir unha perda de dereitos do alumnado, ningún deterioro da calidade do ensino, nin no benestar, nin na convivencia dentro do centro educativo. Entón, as preguntas son: existe actualmente un proxecto de ampliación do centro educativo en estudo ou aprobado? En caso de afirmativo, en que consiste? En que fase administrativa se atopa dito proxecto? Estudio, redacción, licitación, execución, etc. Ten previsto o Concello como afectarán as obras ao funcionamento do centro? Vai o Goberno Municipal informar e implicar a comunidade educativa mediante reunións ou presentacións públicas do proxecto? Que vai pasar cas casas dos mestres? Vanse derrubar? Vais ampliar o espacio disponible dentro do recinto escolar? Este punto en concreto é unha cousa que aí onde quero que vostedes se poñan de acordo. Resulta que Alternativa dos Veciños, cando estaba gobernando, tiña, ou así nos transmitiu, un compromiso da Xunta de Galicia que para derrubar as casas dos mestres e facer un espacio verde e todas as historias, pero no Concello non consta eso. Vamos a ver. O sea, as actuacións dun goberno non constan. Despois, que demonios pasa co proxecto de derrubar as casas? Non entendo. Póñanse de acordo entre vostedes. Desde logo, a mí non me van botar ninguna culpa, porque a ventaxa de non ter estado no goberno é que eu non teño ninguna responsabilidade nese tema. As casas dos mestres, señor Mouriño, xa estaban cando vostede era alcalde. Eu recordo que reunións ca señora Florinda por este tema. Volvemos outra vez despois de tropecentos millones de anos, volvemos ca mesma historia e resulta que o goberno anterior non entregou en forma a documentación á Xunta de Galicia. Non se presentou por rexistro. Vamos a ver, eso é de primeiro de política, de verdad. O sea, ademais vostedes, que sempre se empeñan en presente por rexistro. E agora resulta que cando teñen que presentar por rexistro, non presenta por rexistro. O señor alcalde actual resulta que teñe cariño as casas dos mestres. E non as quere tirar, por si poden servirle para algo. Póñanse de acordo. A xente, a comunidade educativa, os membros da AMPA, os pais e os profesores queren respostas concretas. Queren saber que vai pasar cos nenos, queren saber que vai pasar co comedor e cos espacios do comedor. Por favor, póñanse de acordo. Polígono dos Capelos. Gracias. Aí sí que teño que darlles as gracias. Pedín información ao Concello e entregouma nun tempo razonable. Pero cal foi a resposta? Non sei se lle sona a frase de non me consta. Pois unha cousa así. Resulta que pregunto como están as cousas, e me intereso polo polígono dos Capelos, e o que me contesta o Concello é que non saben nada, que están á espera da Xunta e dos EPES. Deben estar esperando que veñan aquí a darles. Será o Concello quen ten que preguntarlle aos EPES. Pero claro, despois encontro aquí no pasquín este que estábamos vendo antes, que hai negociacións.
negociacións non, perdón, que houbo tomas de contacto, algo así. Xa non recordo ni onde estabas. Non recordo ni onde estaba. Que houve as primeiras tomas de contacto para Polígono Os Capelos. Entonces, cando lle pregunto por escrito, por que non me contestan? Por que me din que están á espera? Por que me din que non lles consta que esa ninguna actuación? Pois sí que hai actuación, polo menos o parte do Concello. Ou iso que di vostedes no seu periódico. Por certo, agradecer que contaran cos grupos da corporación para poñer o noso granito de arena dentro deste pasquín. Nós temos posto o noso, cada un aproveitou ou non, en función das súas... Pero bueno, sí agradecer que nos deran ese hueco. Esa información que pedín dos capelos, pedín exactamente a mesma información no Concello, na Xunta de Galicia e no SEPES. É certo que a único que contestou foi o Concello. A Xunta de Galicia e o SEPES de momento non contestaron, pero porque contestou o Concello ven sendo o mismo. Que pasa que a vivenda en Carral? Sabemos que están, bueno, que vemos nos portales inmobiliarios e que non hai pisos en venda en Carral nin en aluguer. Entonces, bueno, xa me contestou un pouco, ¿no? Que van pedir esa subvención para temas de vivenda. Sí, non? Foi o que me dixo. Entonces aí xa non lle digo máis. Vémonos en maio. Este é un tema que falei en reunión informal co señor alcalde do Centro de Saúde, os problemas das citas. Non sei se eu lle preguntaba, decía, vamos a ver, resulta que a coordinadora do centro di que están encantados os médicos, que teñen traballo, unha carga de traballo normal, ben asumible. As cifras que da Xunta de Galicia di que estamos por debaixo da ratio ou na media ou unha cousa así, non é certo, estamos bastante por encima, pero bueno, non vamos a eso. Pero se iso é así, a coordinadora di que están tan cómodos e tal, porque hai 4 médicos en Carral, 3 doutoras e un doutor. Ese doutor ten citas, máis ou menos citas normales, e os outros 3 non. Eu pasei as capturas de pantalla, vostede os viu, e viu como estaba. Tanto as miñas propias, tanto do médico de cabecera, como de enfermería, como de matrona. E vostede me dixo, me preocupa que é o que está pasando. Vou pedir información á xerencia para saber que é o que está pasando, porque non hai citas e os médicos realmente non teñen tanta carga de traballo como din. Entón, a pregunta é esa, si vostede fixo esa xestión e que lle contestaron. En canto ao Pexón, as últimas novas que temos, que saliron en prensa, en redes sociales, é que estamos á espera dos informes pertinentes de distintas administracións, non? Ese é o punto no que está o Pexón. Sí, é correcto. Vale. E os deslindes? Os deslindes teñen que estar, non? Para facer o Pexón. Cando nos vai convocar? Porque ademais foi vostede tamén o que xa non que se comprometere, que ademais se aprobou en pleno, que vamos ir todos. Moi rápido, chegoume hoxe, moi rápido. Mouriño volve á alcaldía e marca unha folla de ruta. Cal é? O Pexón. A súa folla de ruta é o Pexón e un centro de saúde que non sabemos se vamos ter. Falando do Pexón, aparecen recollidas varias parcelas dotacionais, algunha delas poderían estar destinadas a temas de sanidade e benestar, pero non están nos orzamentos. No caso do pabillón do Espiño, mira que levamos traballado co pabillón do Espiño para arriba e para baixo, e non hai ningún duro reservado nos orzamentos do pabillón do Espiño. O Pexón, o mismo que decíamos dos deslindes. Aquí estaba, ¿ves? Rolda de contactos para avanzar no plan para ampliar os capelos. Se eu lle pregunto como vai, e vostede me di que non están a espera, e resulta que me encontro despois, hoxe, cando chego ao mediodía de traballar, con isto que di rolda de contactos. Digo, ostras, pois mira que preguntei e me dixeron que non había nada. Hai un erro, se non estou equivocada eu, no importe da pista de Tabeallo, con 388.755,96 e son 482.236,16, cunha aportación municipal de 192.054,73 euros. Quero decir, é máis do que aparece aquí. Nas obras non vamos ir unha por unha, tampouco, ademais, pedíunos que fóramos concisas o señor alcalde, eu son moi mandadiña. O Concello de Carral terá o apoio autonómico
para o proxecto da depuradora. Que o apoio? Unha palmeña de espalda ou a poñer cartos? Como se concreta ese apoio? Carral alzou a voz contra a violencia de xénero. Eu son consciente de que 8 de marzo foi domingo, pero bueno, igual algo se podería ter feito, non? E bueno, fun concisa. Señora Blanco. Sí. No pleno anterior quedaron aprobadas as obras de amaño de beirarrúas de 4 rúas continuas e dende aquí, dende o grupo de Alternativa dos Veciños, aínda que votamos a favor, dixemos que queríamos que constase en acta que había fraccionamiento de contrato. Eu, como tamén son moi mandadiña, fixenlle a solicitud por escrito e responderonme de que só o alcalde pode pedir informes á intervención e á secretaría, por suposto, por eso yo pedín o escrito e o dirixín a vostede, para que lle fixese chegar, para que lle solicitase un informe á secretaria máis a interventora con respecto a isto. E contéstanme que, bueno, que solve vostede o que pode pedir, entendo que non o iba a pedir, e que, bueno, que me quede tranquila, que para que vexamos que non hai ninguna ilegalidade, o van a sacar en aberto. Señor Mouriño, vostede pode sacar os proxectos en aberto, pero eso non quere decir que non haya cometido unha ilegalidade facendo un fraccionamento de contrato. Entón, non entendo, a pregunta é que medo ten a solicitarlle ese informe á secretaria interventora para que faga un informe dicindo se está ben ou está mal e se hai fraccionamento ou non de contrato. Gustaríame saber, non vou pararme no do tema do xornal, porque xa a Patricia insistiu bastante, quer dizer que o comentou bastante, solo nun apartado que chega aquí e vostede di que fixo o señor Gestal pola sanidade con o centro médico e coa educación para o tema do alumnado no colexio. Agora lle vou a contestar o que fixo Alternativa dos Veciños no colexio. Gustaríanos saber canto pagou o Concello por este periódico que de Concello de Carral ten pouco, que máis ben é unha propaganda publicitaria do PP, case mellor que o pagara o PP, porque ca cantidad de fotos que ten aquí no book, máis ben podía haber pagado o partido e non todos os veciños. E quixéramos saber canto costa, porque se esta nota felicitando a la opinión por los 25 años de publicaciones que vostedes lle pagaron en nombre do Concello valeu 1.000 euros, donde este é a foto, que só pon Concello de Carral, que non pon Muiños de Batán, nin pon nada, pero, que casualidade, ven Miguel Lorenzo, unha espléndida persona, foi profesor meu, unha espléndida persona, que é quen representa o PP na Coruña, na mesma página. 1.000 euros. Entón queremos saber se por isto pagaron 1.000 euros, canto costa este periódico aos veciños. Queremos tamén saber cando vai a sacar as ordenanzas do SAF. Publicou vostede en varios medios, publicou en Novas Carral, na páxina do Concello, en prensa. O Concello de Carral está traballando estes días para pôr a punto varias parcelas cedidas por particulares para destinalas a zonas de aparcadoiro. Moi boa iniciativa. Varias parcelas cedidas por particulares. Queremos saber se hai un convenio, se está firmado, se durante canto tempo esa cesión, e se o hai, gustaríame sabelo porque o quero ver e pedireino tamén por escrito e vireino a ver. E con respecto ao Colexio Vicente Otero Valcárcel, gustaríame saber as mesmas preguntas que lle fixo Patricia, porque dende a Alternativa dos Veciños tamén presentamos un escrito na Xunta o día 11 de marzo, facendo tamén unha serie de preguntas, e pola parte de Alternativa vou explicar para que quede constancia que foi o que fixo a Alternativa con respecto ao CEIP. No CEIP sabemos todos que temos un problema, que hai un número, un gran incremento de necesidade para poder estar os nenos, porque a poboación medra e o colexio quedase pequeno. Dende outubro de 2024, a AMPA mantivo reunións constantes con educación e co
co anterior xefe territorial que se jubilou hai uns días, Indalecio Gavana, e a AMPA nesas conversacións valorou cal era a mellor opción para o tema dos nenos. En esas conversacións estuvo sempre da man da alternativa dos veciños co señor Gestal, que en todo momento estuvo a favor de axudar a comunidade educativa no que fixese falta. Na reunión que houve co xefe territorial, en vista da situación que había, decidiuse que a mellor opción, de acordo con el, era levar a cabo o derribo das casas. E pediuse ao Concello que fixese un anteproxecto de derribo, as casas son do Concello, e fixose ese anteproxecto e entregouselle ao xefe territorial. O 29 de outubro, a AMPA fala con Javier Gestal e chegase ese acordo de facer ese anteproxecto. O 18 de febreiro do 2025, o anteproxecto está feito por un arquitecto que falle moitos proxectos ao señor Mouriño, quer dicir que pode conseguir de hoxe para mañán, o anteproxecto está aí, non quero decir nombres, pero é unha persona que lle leva feito o 90% dos proxectos que trouxo a pós, a da Galiña Azul. Se lle digo o da Galiña Azul, xa sabe quen, o do almacén xa sabe quen é, pois esa persona. Entón, entregouselle ese proxecto en man o día 25 de febreiro a don Indalecio Gavana. E 2 meses despois hai unha nova reunión co interventor da Xunta onde están presentes a AMPA, Indalecio, Dirección, Javier Gestal, e Indalecio di, na Xunta xa consta o anteproxecto, xa está enviado e vais a facer o derribo das, quer dizer, vais a facer o derribo das vivendas, vais a facer a ampliación do colexio. Chegarase a un acordo en donde o señor Javier Gestal había preguntado incluso en intervención se había posibilidad de ter o crédito suficiente para poder asumir o 50%, que era o que nos exixiu a Xunta. Non era que nós non quixéramos pagar e tirar os cartos, sino que foi un acordo que se chegou e tirar as vivendas. A partir de outubro do 2025 non se volve a saber nada máis. Só lo sabemos que, xa o dixen aquí nun pleno, houve reunións en donde chegaron os técnicos da Xunta sen avisar a ninguén, nin á dirección, nin a directora, nin a ningún membro máis, e foron a ver o que se iba a facer. Todo isto que estou dicindo, están aquí membros da AMPA, se hai algo no que non sexa verdad, agradeceríalle que lles dese a palabra se hai algo que non é verdad, para que digan que non é verdad. E hai uns días cheganos a información de que o que se vai a facer, que xa é definitivo, que se vai anular o comedor pequeno e a secretaría para facer 2 ou 3 aulas. Vais ampliar un cacho o comedor grande de cara ao patio cuberto da zona onde xogan os nenos de infantil. Vais elevar unha altura en riba do comedor para facer 4 aulas e quitas o hall da entrada para facer a secretaría. Reduces a aula de psicomotricidade á metade para gañar unha aula máis. Entón, isto que implica que nos quedamos sin un comedor, agora hai 2 turnos para comer os nenos, que son 2 no pequeno e 2 no grande, imos a ter un comedor un pouco ampliado, non do todo, os nenos quedan sin zona de espacio para xogar no patio pequeno, van a estar, cando chova, metidos nos pasillos, non van a ter na zona do hall donde estar, porque vai estar agora secretaría, e vamos a ter problemas moi graves para o tema do comedor, porque se agora, habendo 2 comedores e habendo 2 turnos, e sabendo que vai haber ampliación de plazas de máis nenos que se van a matricular e que isto vai ir en aumento, dentro de 2 anos volvemos a estar co mesmo problema. Entón, queremos saber, señor Mouriño, se isto é definitivo ou non, porque parece ser que sí, que xa é definitivo, se vostede vai facer algo ou non, porque, como no periódico di que está disposto a escoitar e a axudar a veciñanza en todas as súas necesidades, vostede dixo que non estaba disposto a poñer un duro nesa obra por parte do Concello. Entonces eu pregunto, cos 40.000 euros que lles estamos pagando ao centro de saúde e que non nos corresponde, ao mellor pode botar unha man e facer a obra que realmente necesitan os nenos, e ter unha zona humanizada, e ter un sitio onde seguir xogando, e non ter que reducir plazas de comedor, porque nos imos encontrar ca situación de que os nenos que non teñen que usar o uso do transporte
pois acaben estando sin comedor. Queremos servicios, pero non recortes. Se non lo pode explicar, agradezo yo. E xa por último, en tema de robos, trasladaremos dentro de pouco todas as solicitudes que nos foron facendo os veciños nas parroquias, nas reunións que tuvemos, pero hai algo que lle quero comentar, e non é burla ni nada. Dixéronos varias persoas que hai deficiencia de papel de mans e de papel hixiénico no centro de salud. Houbo varias persoas en distintas parroquias que deron o aviso á persona que está no centro de salud, parece ser que se repuxo, pero que despois en varias ocasións se volveu e sigue habendo esa carencia. O resto de cousas son importantes, xa lle digo que xa lle comunicaremos, pero eso transmito yo hoxe porque, por favor, se poden avisar á señora da limpieza ou a quen corresponda para que, por favor, o repoña habitualmente. Moitas gracias. Señora Blanco, podemos falar do tema de educación que usted plantexa. Eu creo que desde que usted plantexou que debía haber un consello municipal de ensino, a concelleira puxose en marcha e puxose a ver que tipo de ordenanzas, que tipo de reglamentos podía haber nos distintos concellos de por aquí alrededor ou por outros sitios. Pásanse vos os borradores aos distintos grupos, aos distintos centros, a todos os sitios, para que un pouco se valoren e se teñan en conta as propostas que poden aportar cada un deles. Pareceme moi ben, interpreten ustedes como sea, pero usted estaba falando xa agora mesmo que veña quen sea tal, un consello escolar, un consello municipal escolar, eu penso que ten que estar centrado no tema escolar e, por suposto, ten que estar derivado a se hai deportes, se non hai deportes, se hai unha cousa, se hai outra. Pero si usted ten escoitado moitísimas veces, se algo queres que non funcione, monta unha comisión. E daquela, se non é por un, é polo outro, se non é polo outro, ao final non chegamos a acordo ningún. De todas formas, hai moi boa voluntad para quitar adiante o reglamento. Por parte da Alternativa dos Veciños, presentaron un escrito no cal cuestionan que é legal ou que deixa de ser ou que pode haber incumplir algún tipo de norma e o Servicio Jurídico está no estudiando, por iso nos trouxo ao pleno de hoxe. Pero, bueno, ao mellor, se se plantexara antes, pois antes o teríamos xa, podíamos ter aprobado agora e non esperar tampouco os últimos días. Pero, bueno, que sepan que hai unha voluntad para aprobar ese dichoso ordenanza do Consello Municipal. Perdón? Mira, tengo aquí... Tengo que valorar todas las aportaciones, tanto de un lado como del otro. Están aquí los correos, tanto de, bueno, e de alternativa ya ni correo. En todo caso, eu non me refería, non era unha crítica nese sentido, sino... Vamos a... Termina usted, señora Ronda, sí. Sí. Non me refería, a crítica non era que viñera este pleno, non viñera este pleno. A crítica... Ben, xa está. Ao final van falar máis que o alcalde, e iso non é normal tampouco. Voulle dicir que sí que hai moi boa voluntad para facer ese reglamento. Como comprenderán, o día 17 convocouse a Comisión Informativa e o día 16 preséntase un escrito no cal que pode haber irregularidades ou ilegalidades, ou que sea. Nós non queremos que se fagan esas cousas a adrede, non? Outra cousa é que metas a pata sin querer. Pero, bueno, eso a adrede non o queremos. Relacionado co tema dos capelos, señora Blanco, a verdade é que, claro, é complicado o planteamiento que hai, non? Porque, por un lado, eu non sei quen lle pasou a información nin lle deixou de pasar, non? Pero eu si teño unha información do ano, vamos, que fun recopilando, que non había aquí tampouco, que fun recopilando tanto da Xunta de Galicia como do propio SEPES que presentou no seu día, que está no Concello que presentouse, pois mira, 22 de marzo do 21, non?
documentación dese tipo. Que pasa? Sinto ter que dicirlo, pero temos que ir a Madrid e posiblemente usted teña que acompañarme. Porque resulta que Madrid, falando xa varias veces que hai moi boa voluntad por parte de don Javier González Ramiro, que é o director general de infraestructuras de SEPES, que ahora nos chama SEPES. Por eso que vai ter que vir usted comigo alá, porque con isto da obsesión esta da vivienda, ahora, en vez de chamarlle SEPES, chamalle Vivienda 47. SEPES sigue sendo SEPES, pero en vez de depender de onde dependía, ahora depende... Ao final, delego un usted, xa fala usted, xa está, non? Eu creo que son bastante respetuoso con todos ustedes. Se queren facer isto unha leria, facemos unha leria. E daquela falo que me dá a gana e digo que me dá a gana. Son respetuoso, por favor, son moi respetuoso cos turnos e incluso lles dou incluso turno de réplica. Toulle falando, ahora mismo, usted chama por teléfono, non existe SEPES. Está na castellana, donde fun toda a vida, pero non se chama SEPES. Ahora se chama Vivienda 47. Chamase Vivienda 47 porque o 47, tuve un ansia de saberlo, o 47 é o artículo da Constitución no cal di que todo o mundo ten dereito a unha vivienda. Vale, pero é iso, por iso chama tal. Ese señor, director general, dime que non ten inconveniente ningún podernos chegar a botar unha man. Pero que sería incongruencia pasar de residencial a industrial un terreno que é propiedade do Estado, que encima está destinada a vivienda e que como vai ese home agora coller e facer un cambio no Chile. Por lo tanto, teñen paralizado. A Xunta mandoulles a información positiva de como tiñan que redactar o proxecto para nós aprobalo provisionalmente e despois un plan parcial. E ese plan parcial xa sería efectivo, que non fai falta que estea aprobado o plan xeral. A ver se lle di a alguén de por aquí arredor, con que este o plan parcial aprobado, está aprobado xa, despois que hai que incluírlo no plan xeral. A ver se alguén lle enseña a lei do solo a algún de por aquí arredor. Pero bueno, falando deso, temos que tomar medidas porque a voluntad ahora mismo non entenden perfectamente cal é a situación do Concello de Carral, saben cal é a situación dos terrenos, saben que esos terrenos sería unha aberración facer viviendas ali, saben as necesidades que ten Carral de suelo industrial, pero que non poden, por iniciativa propia, facer ese cambio de uso, polo tanto, teñen parado isto. Palabras verbales e incluso o ofrecimiento por parte del que non tería inconveniente sempre cando nós retomáramos todo o tema para que desde o Concello fixéramos solicitud e que eles nos pasaran toda a tramitación para que nós o puidéramos tramitar desde aquí. Eles desde ali non poden facer unha tramitación de industrial cando teñen o suelo residencial. Así, desa maneira, mo plasmou ese director general de infraestructuras de Vivienda 47, que non quer que lle chamen SEPES, pero bueno, é SEPES de toda a vida, como ven usted di. E como ben fala, posiblemente leva unha sorpresa moi positiva en pouco tempo cando fala que hai escasez de vivienda aquí en Carral, porque sabe que hai un ente tamén que está en Madrid e tal, pois que falamos da Sareb e a propia Sareb, pois eu creo que vai chegar a entendemento co Concello de Carral para facer cousas moi importantes, non? E claro, usted falame tamén de que pasa co Pexón. O Pexón realmente a cousa máis importante e que máis nos preocupe, creo que é o que máis ahora debe o máis imperioso como para que non poidamos aprobar provisionalmente ese plan xeral é que necesitamos un informe de carreteras que non nos lo mandan todavía, que por certo, antes tiñen atribucións desde aquí, da propia delegación do goberno de aquí, carreteras de aquí en Galicia, pero ahora todos os informes veñen desde Madrid e iso saben que a burocracia cansa máis. Carral, seguro que a nivel nacional non é moita cousa e seguro que levará o trato que levarán outros e ainda que sí, que estamos co señor del Río, que é o jefe de demarcación de carreteras
obras en Galicia e é conocedor de que estamos esperando por eses informes, pero non dan vido. Ao igual que os de patrimonio, porque hai unha incongruencia entre patrimonio e carreteras. É así, o Fomento, a carretera nacional 550, di que temos que retranquear para atrás no plan xeral, ten plasmado unha serie de líneas, e patrimonio di que non lle podemos tocar as casas esas que están catalogadas, e polo tanto é unha cousa que teñen que chegar a un acordo entre o equipo redactor e eses dous entes para chegar a un acordo para conseguir que poidamos aprobar profesionalmente o pexón. E por suposto fa falta os deslindes, e por iso tamén quero que lle faga un chamamento aos seus compañeros de por aquí alrededor, porque si ben hai moi boa voluntad por parte de Cerceda, que creou a Comisión de Deslindes, igual que o Concello de Carral creou a Comisión de Deslindes, e entre os recíprocamente non lo mandamos, pero un informe por parte de unha advertencia por parte do urbanismo da Xunta di que ten que participar Culleredo tamén. É certo, porque a nadie se lle ocurriu, porque non lle afecta o que son viviendas, pero sí o terreno, e resulta que no Monte Xalo, donde confluyen Carral a máis Cerceda, que nós podemos chegar a un acordo no que é a línea, pero entrouca con Culleredo. Daquela Culleredo ten que participar tamén. E solicitouse a Culleredo verbalmente por parte do Concello de Cerceda que axilizara a creación da Comisión de Deslinde para podernos xuntar, e de momento non sei se foi a este pleno que iba a ir hoxe, este último pleno de marzo, non sei se foi ou se non esa creación de comisión, pero bueno, estamos ás pensas dese tema. Que? Sí, pero bueno, quero dicir o máis imperioso. Cambre non creou nin a comisión. Ese teria que ir eu, tamén podíamos acompañar os de min, pero... Pero é iso, non? Que o tema de deslinde, seguro que Culleredo, o compromiso que había, se podían leválo ao pleno este ordinario, pois xa é un pleno ordinario tamén en Culleredo. Pero bueno, estamos así, non sei por que puxen Espiño. O polideportivo do Espiño non aparece, non? Que me falaba que, a ver, cando damos rematado dichos polígonos do Espiño, bueno, pois estamos tamén, como ben saben, a Diputación rechazounos esa axuda, iniciamos un trámite de un plan especial de dotacións de non sei que máis, mandaron xa a primeira documentación, remitiuse xa a Xunta, creo, bueno, non sei en que fase está, pero está andando a cousa. Unha vez que teñamos, pois temos que facer o dichoso ampliación do polígono do Espiño e as gradas do Espiño, non? Creo que lle contestei a todo do que usted me plantexou. Non, aquí do Centro de Saúde, non sei se quise preguntas en estes. A cita do Centro de Saúde. Mira, eu nese día, por suposto que me preocupa, porque a min, claro, eu teño que pensar tamén que os profesionales son profesionales, e os profesionales emiten informes, e o que, cando quitan medicamentos vale igual para o da Coruña que para o de Ferrol e para o outro, non? Por lo tanto, quita unha especie de ratios, e esas ratios fan que funcione máis ou menos, que enfermarán igual os de Ferrol que os da Coruña que os de Carral, e facerá falta tanto. E, bueno, que si me di é que esa urxencia que hai e tal, que por urgencia, vamos, que os médicos teñen a obligación de emitir por urgencia, vamos, se vas con unha urgencia, teñen a obligación de atenderte, e o resultado teñen no día seguinte, non esperar como están realmente esperando, non? E si que me recorda unha cousa que estaban con huelga indefinida en algúns sitios, unha cousa e outra, pero bueno, eso é unha disculpa peregrina que non ven ao caso. Si me insisten en que a ratio no Concello de Carral, o Centro de Saúde de Carral, que cumpre cas ratio dos médicos. Si é certo que hai un desaxuste, como ben dixo, uns teñen 1.600 cartillas e outro ten 800, non? Pero contra eso estamos aí. A matrona cumpre con, vamos, é dicir... Non, digo, as citas, que eu sempre veía as citas, e veo que a xenda non disponible directamente. Sí, pero, bueno... Non digo, os ausentes, evidentemente, tamén nos sabemos atender. Eu falo de atención primaria. Pouco máis podo dicir. Relacionado ca señora Rabuñal, quero dicirlle, as obras o fraccionamento das obras, eu creo que quedou clarísimo no pleno o outro día cando aprobamos o plan de obras e servicios.
Presentáronse 3 proxectos, son 3 proxectos totalmente distintos, sei ben certo que son aceras nos 3 sitios, pero son calles totalmente independientes, sí que é certo que poden confluir, e sí que son unhas cantidades importantes, eu sí que lle garantizo, e así lle prometo, e así me comprometo, e que, como está constando en acta, que se van a licitar en aberto, porque a única picardía que podía haber, é dicir, se é o funcionamento das obras é para que o alcalde as poida dar a dedo. E teña a garantía usted que non nas vamos dar a dedo, que vamos a licitar e que saldrá a mellor a empresa que máis rápido faga e que máis barato faga, pois é a empresa que vai levar esas obras. Teña a completa seguridade que cando se fixe ese fraccionamento non foi con esa idea. Teña a completa seguridade. Imagínome que non farían ustedes tampouco cando é de Montecelo á Poza, nin de Montecelo á Ribeira, nin de Ribeira á cima de Vila. Imagínome que tampouco non foi con esa idea. Imagínome que sería, bueno, pois, a ver como tal, porque ao mellor cabe, se temos tanta baixa en tal sitio e tal, pois incluímos no complementario, pois esta obra, que non nos dá para outra ou para outra. Penso, a boa fe que é así, pero se usted pensa da outra maneira, teño que pensar daquela que alá entre Montecelo e cima de Vila e a Poza e a Ribeira debe pasar absolutamente o mismo, non? Eu non penso que sea así. Teña a completa seguridade de que van a salir en aberto. Por lo tanto, a discusión que pode haber, a ilegalidade ou a legalidade que pode haber de cara a que se fixeron estes proxectos distintos, que son aceras distintas, porque Manuel Ferrol é unha cousa, José Bermúdez é outra, e a que vai ao cuartel é outra, e a que vai ao centro de saúde é outra, son distintas cada unha delas, e si é certo que confluyen unha na outra. Un proxecto integral pois sería ao mellor 300 ou 400 mil euros, e ao mellor pois xa nos custaría, se non temos fondos do Concello ou non podemos incorporar remanentes, pois ao mellor xa sería moito máis difícil quitar o proxecto adiante, non? Por iso que a intención en ningún momento foi de fraccionar para iso, pero tiña a completa seguridade que se vai a facer, como lle acabo de dicir, vais licitar en aberto. Relacionado co tema do periódico, o periódico, eu non sei, pero estamos pagando, non, a unha empresa que nos leva as redes e por aí, como estaban pagando vostedes tamén, de aí sale ese periódico, e non faga a comparación da opinión, a opinión que fai os non sei cantos anos son, os 25, que me dixo usted, ou 50, non sei cantos son. Home, que hai que colaborar, usted pon, non sei que falou usted de quen foi, non sei de quen falou, pero teña en conta que ponse a mirar todo o especial ese e vai encontrar Culleredo, Cambre, Carral, Oleiros, Cerceda, vai encontrar os concellos todos onde se vende a opinión. Por qué? Porque é un 25 aniversario e pide un esforzo económico para eso, entende? Tamén despois, cando alguén lle pide algo para dinamizar, porque é a festa do pan e non sei que máis, tampouco non cobran nada, e a xente lee a opinión e quita algo de idea e colle e di, vamos a di a opinión que vayamos a Carral a comer a festa do bocadillo ou a festa da empanada, e veña, non? É por iso, esa é a publicidade que hai que poñela sempre institucional, que coincidirá debaixo do nombre de non me acordo quen dixo, pois xa me preocupa máis ou menos o que este está dicindo. Home, relacionado co tema do centro de saúde, que non hai papel higiénico, coño, pois gracias por dicirmo, pero imagínome que chamaría xa, canto supo, pois chamaría xa algún responsable e tal, non para dicir, oye, mira, que vai tal e tal, porque eu, gracias a Dios, como de momento gozo de boa salud, non vou ali, nin vou ao baño dali, e daquela, pois non sei se o é ou non, pero vamos, se usted é sabedora, eu penso que no momento, pois chamar, usted sabe, ademais, que estuvo responsabilidades de goberno, sabe quen chamar a limpiadora ou de quen sexa para dicir, oye, e de repoñer isto que escoite estas cousas, non? Digo eu, vamos, sería moito máis ético que dicir estas cousas aquí. Bueno, vamos ao tema porque... tamén andan falando sempre que perdemos 300.000 euros, non sei que, en servicios sociales. Perdemos unha subvención de 300.000 euros en servicios sociales. Que sepa eu, non se perdeu nada. Só se perdeu de que non solicitamos un coche. Porque temos 3 coches parados. Antes gastábanse coches, andaban, o xente andaba nos coches. Desde que a este goberno non anda nadie ningún coche oficial.
están todos parados ali. E os que andan, se anda, é algún funcionario. Non andan de paseo, nin concejales, nin asesores, nin nadie. Eses coches están parados. Home, temos 3 coches parados. E ainda encima, pagando o seguro, e pagando a ITV, pagando esas cousas, só podería comprar outro coche para servicios sociais para ter 4 coches parados. Non. Dicir, teñen a súa disposición o tema de servicios sociais un coche. E no resto do tema non me diga iso porque non se perdeu ni unha sola subvención de nada de momento. De momento, que iso non quere dicir que a poidamos perder. Pero de momento non se perdeu subvención ninguna. Ainda de feito, ainda firmei estes días, ainda firmamos esta cantidad, además de que, como se chama isto? O plan concertado. Pois ainda firmei, que canto era? Pois non sei onde teño. Sei que aquí teño unha foto, pero non sei onde vai. Bueno, que sepa que eso que eran 300 e algo mil euros, 340 ou por aí unha cousa que está firmada, e da doxe o donte. Volvendo ao tema, quizás sea moi importante, porque aquí fala todo o mundo sabe, todo o mundo decide. Home, eu creo que nos anos que leva aquí do concejal nunca para atrás se foi en educación en Carral. Temos unha guardería, unha galiña azul, unha escola de nenos de 0 a 3 anos, temos un instituto, temos o Vicente Otero Valcárcel, cerrouse o Víctor Velasco, pasouse a xente para o Vicente Otero Valcárcel. É unha pena que o Víctor Velasco ahora mesmo non poidamos dispoñer de él para unha emergencia ou que fora, pero bueno, ainda que si ben o Ayuntamento de Carral ten moita responsabilidade en canto a educación, porque non pode ir para atrás, e nunca foi, nin vai a ir, Agora que sí, dicir, certas actuacións e certas tergiversacións das cousas que se falan dunha maneira ou doutra, ou que, volvendo ao caso de hai un pouco, que si lle digo aos sindicatos, home, se se aforran 100.000 euros, por 100.000 euros dá para 3 km de carretera. Bueno, pois iso xa é unha amenaza, xa é unha cousa de que non queremos subir os sueldos, e que non sei que é unha amenaza, e que realmente é unha amenaza, e daquela temos que dicir que sí. Eu penso que non debemos chegar a esos extremos, non? Eu si lle podo dicir unha cousa. A compañeira concelleira de Educación foi outro día a un consello escolar. Puxeron a colorada, non, puxeron o seguinte. E foi culpa miña. Eu sentíme moi mal, porque me botou a culpa a min. Pero antes deso nos habíamos preguntado. Resulta que preguntamos porque hai quen fala por aí, xa o vin agora, que había un proxecto para derribar as casas do Vicente Otero. E claro, pregunto por el. Nadie me di onde está eso. Digo, pero vamos a ver, se hai un proxecto que sei que iban ao 50% o Ayuntamiento, a máis que iba a Xunta outro 50%, ten que haber algo aquí no Concello, ten que haber algo. Bueno, pois pedindo en todos os departamentos nos cales podía haber algo relacionado con eso. Desde a persona que quita a licitación os proxectos, a persona que certifica que realmente ese proxecto está aí, a persona que adjudica o proxecto, e o caso é que non atopamos o proxecto por ninguna parte. E resulta que a concelleira vai a un consello escolar e di que non temos o proxecto, daquela que temos que mirar a ver como facemos unha cousa ou outra e tal. E diñe que o hai, e incluso teño unha copia del, non? E claro, a min sorpréndeme, non? Donde está ese proxecto? Porque por registro non entrou, porque que se sepa non se pagou, e que se sepa non se quitou non se tramitou de ninguna forma como para poder contratar un proxecto que, ademais, vendo na carátula, aparece Concello de Carral. E aparece, por suposto, un arquitecto técnico no cal fai moitos proxectos para Carral, pero que non sei oficialmente onde está ese proxecto. E non sei ese proxecto, que me parece ben que está, porque además vino, hasta vin a última cantidad e todo, pero bueno, quen pagou ese proxecto? Quen encargou ese proxecto? Si non está registrado, se non sabemos que existe, oficialmente, extraoficialmente, porque non lo deron con el nos fociños o outro día. Non importa.
teña a completa seguridade que vamos a retomar ese proxecto. Se está pagado, buscaremos a maneira a ver de que como se pagou. Se non está pagado, habrá que contratalo e que o mellore e que actualice, porque é da un ano e pico, que o actualice, por si costa máis ou menos ou o que sea. Teña a completa seguridade que vamos ter actualizado un proxecto para derribar as casas do concello, do colexio. Teña a completa seguridade que vamos a derribar... Está disposto, como alcalde, a asumir ese coste, porque dixo nunha ocasión que non. Teña a seguridade de que vamos a derribar as casas do Vicente Otero Valcárcel. Sabe usted, consta en acta, vale? Vamos a derribar, vamos a encargar primeiro o proxecto, formalmente, que é o que hai que facer, para que se sepa do que estamos falando. E despois vamos a derribar as casas do colexio. Por suposto, habrá que facer un expediente modificativo do crédito, porque non nos levamos no proxecto. Pero sí temos remanente de tesorería. Sí hai remanente de tesorería. E para pagar eso, chega de sobra. Ahora, despois, que usted me diga a min que van a partir o comedor, que non vai haber comedor, que van quitar a non sei que de fisioterapia, que van a biblioteca, que van pasar a non sei onde. Non sei, home, non sei os nombres exactos do que se trata, pero si sei que é cousas relacionadas ca docencia e co benestar dos nosos nenos. Teña a completa seguridade que, como alcalde, non vou a consentir que se faga unha chorrada no colexio Vicente Otero Valcárcel. Porque, además, vou dicir unha cousa, mire, desde setembro que entramos aquí, os compromisos que eu adquirín, que as persoas que vieron a verme relacionado co Vicente Otero Valcárcel, cumprinas. E vou dicir algo máis. Non sei se o sabe, pero as primeiras reunións que tuve con Indalecio Cabana, co pobre, pois agora xa non está. Podo dicirlle que non se entera de nada. Podo dicirlle que díxome que había que tocar ao conselleiro para que levara algo no presupuesto para redactar un proxecto para ampliar o Vicente Otero Valcárcel. E sabe o primeiro que fixen? Foi chamar ao conselleiro e falar con don Román. E don Román meteu 800.000 euros para a redacción do proxecto. 800.000 euros. E sabe que? Sí, e sabe que? Están recollidos, eso está plasmado, non os poñen nerviosa, mire, eso está plasmado no Diario Oficial de Galicia, nos orzamentos, especificamente Vicente Otero Valcárcel, 800.000 euros. E sabe que? Redacción de proxecto, honorario de redacción de proxecto. Así que fagas a idea usted de como vai ser a obra. Se 800.000 é o proxecto, como vai ser a obra. Por lo tanto, ahora que me tean dicindo, porque tivemos algunhas reunións tamén con personal do centro educativo, que ahora mesmo, que se non é que se vai facer isto, que se vai facer o outro. Por favor, se ainda está o equipo técnico, a redacción, os directores, a dirección do equipo técnico, ainda non sabe o que ten que pedir do proxecto, que están analizando que é o que van a facer. Eles si saben, e ademais eles advertín, porque tuve unha reunión con eles, por suposto, doña Rosa Soñora, esa señora, bendito, esa señora díxome que está a disposición de todo o que faga falta por parte do centro. E incluso, que non queremos un comedor solo, queremos 2 comedores, non pasa nada, ponemos 2 comedores. Queremos quitar a cociña dali, quitamos a cociña dali. Non pasa nada. Ahora que estén inventando xa, é que xa se vai facer, se vai deixar de facer, e aínda están recollendo documentación, porque ya se advertín que o Concello de Carral ahora pasou de 7.000 habitantes, pero cos 8.000, moi pronto, vai ter 8.000 habitantes. E, polo tanto, hai que pensar, e incluso a xente nova que está vindo. É por iso que non pensen na máis que nun 3 por tal e cual, vayan pensando en 4 país a posible ampliación que vamos a facer. E van a ter en conta. Teña completa seguridade que van a ter en conta. Só uns segundos, agora... só un segundo, por favor, só un segundo. Que se é así,
que se esa é a realidad, ojalá, e que nos alegramos, pero que se lles transmitiu á dirección non foi eso. E díxoselles que o proxecto co que eu dixen era o definitivo e que non había marcha atrás. E co que di vostede, esta é a páxina do PP da Coruña. O PP da Coruña. Fernández Rosende valorou tamén de maneira moi positiva o anuncio de que o municipio de Carral contará cun novo, que isto xa sabemos que non é verdad, que minten, CEI Vicente Otero Valcárcel, 800.000 euros. Os 800 son para un proxecto ou son para un novo centro? Minten máis que falan. Entón, pois eu lle digo, ojalá que o que está dicindo sea verdade, ojalá, pero eu creo que a concejala de Educación estuvo nesa reunión, como dixo vostede, que puxeron colorada, non sei se colorada, senón, eu digo que lle transmito o que se lles dixo á dirección, e a dirección díxoselle o que acabo de transmitir, e a AMPA está aquí presente e saben que non mentimos. Pero ojalá que sea o que vostede di, e que tiren as casas e se amplíe o colexio como había dito o xefe territorial. Oxalá. Porque, en caso contrario, xa sabe o que vai a pasar. Non vamos a parar hasta que non se recorten en servicios. Teña a completa seguridade, ademais, en vez de ler esas cousas dun tal Rosende, lea o Diario Oficial de Galicia, que é o que debe facer, e se dará conta do que hai. Bueno, pois así me gusta que o lea, xa que madruga tanto para emitir outros documentación, pois tamén, para iso, cando lle afecte directamente a Carral. Teña a completa seguridade de que non minto. E teña a completa seguridade que vai haber o mellor, a mellor ampliación para o centro Vicente Otero Valcárcel, que vai haber un centro de saúde novo, que se vai arreglar ese, e que vai haber unha residencia para maiores de 96 personas. Ojalá. E digo lo siguiente, como está moi de moda últimamente unha frase que anda por aquí, que ademais non son os meus máis cariñosos os que di, non? Pero si la vou dicir, ademais fan alusión a que é do Quijote, pero no Quijote non está escrita. Pero di, ladran, luego cabalgamos. No sabe ni quién lo dice. No sabe ni quién lo dice. Vai jodido, mastodonte. Minte, vos